Pois moi boa tarde a todos e a todas. Imos a dar comezo ao pleno do Concello Ordinario do mes de outubro. Antes de comezar coa orde do día do pleno, quería dedicar unhas palabras especiais e sentidas a Antonio Codesido Cela. Hoxe é o seu último día de servizo. Tomou posesión como funcionario municipal en 1984, algún membro da corporación todavía non nacera ese ano, pero o importante chegar aquí. Dende 2007 desempeña o posto de rexente da Conserxería Municipal. Todos os membros da corporación e os funcionarios municipais estivemos moi en contacto coa súa persoa ao longo de todos estes anos. Son nada máis e nada menos que 42 anos de servizos municipais, de verdade, que sempre formará parte do noso corazón, da nosa lembranza. Moitos momentos compartidos. Hoxe ten aquí a súa familia, a súa muller, a súa filla, a súa neta. Estou seguro que comeza unha nova etapa. Desexámoslle o mellor a Tito, como o coñecemos todos. Estamos seguros, xa digo, de que este lugar seguirá sempre presente para él despois de tantos anos, e este que é a casa de todos os ferrolas seguirá sendo a súa casa. Polo tanto, moitísimas grazas, enhoraboa. Voulle dar a palabra polo grupo de Ferrol en Común a Jorge Suárez, que tamén quere adicar unhas palabras. Moitas grazas. Bueno, Tito, a verdade é que un placer poder asistir a túa xubilación. Eres unha persoa exemplar, por enriba de funcionario, que eres un gran funcionario. Eres unha persoa que sempre ten un sorriso, amable, que sempre foi cortés con todos e cada un de nós. Dá gusto, de logo, estar ao teu lado, porque animas sempre ao que está ao teu carón, cunha palabra amable, e ojalá que podamos agora verte en algún escenario como fixeches no pasado coas orquestas, que a verdade que ademais de boa persoa tes unha voz impresionante, e dende logo a túa familia debe estar orgulloso de ti, porque sabes que aquí todo o mundo demostra cariño pola túa persoa, nada máis. Moitas grazas, señor Rivas. Grazas, señor Rei. Bueno, eu únicamente sumarme ás palabras dos meus compañeiros. Creo que compre agradecerche o esforzo de todos estes anos, a implicación co que a administración local e co que en concreto o Concello de Ferrol, e despois a túa disposición a axudarnos a todos e a todas nós, independentemente da organización política na que militásemos ou participásemos ao longo de todo este tempo, e en todo aquilo que nos que podías axudar ou colaborar. Son moitos anos. Creo que vai ser un cambio vital significativo para o futuro, e eu agardo que o disfrutes e que esta nova etapa vital sexa o máis productivo, o máis interesante e o máis feliz para ti ao longo dos próximos meses, anos e do próximo tempo que teñas que vivir. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Rivas. Señor Mato. Moitas grazas, señor alcalde. Pois, naturalmente, sumarme ao recoñecemento. Creo que representas o mellor que ten a administración pública. Creo que sempre é un momento importante no que un vai a dar un paso, pois seguramente a dedicarlle máis tempo ás súas aficións, pero creo que convén tamén neste intre poñer en valor pois as administracións, non? O teu traballo de todos estes anos, que eu vivín de cerca, tiven a sorte de comprobalo, e dende logo creo que no nome do noso grupo tamén sumarnos a desexarte a mellor das xubilacións, que pases a esta nova etapa feliz, e dende logo coa sensación de ter o traballo ben feito durante todos estes anos. Moita sorte. Moitas grazas, señor Mato. Señora Pieltain. Bueno, Tito, yo me sumo a lo que han dicho todos mis compañeros
Da gusto entrar todos los días y ver esa sonrisa, ver esa predisposición para agradar a todo el mundo, hacernos la vida más fácil. Cualquier cosa que se te pide siempre es al segundo, incluso muchas veces te anticipas. Y bueno, sé que tienes muchísimos planes para tu jubilación, así que estoy segura de que los vas a disfrutar muchísimo con tu familia. Y me queda pendiente escucharte, que eso creo que todos lo han hecho y yo no sé cómo cantas, así que me queda pendiente. Disfruta muchísimo y enhorabuena por todo el trabajo que has hecho estos años. Muchas gracias. Pois moitas grazas, que non se nos emocione demasiado, que hoxe ademais quere cumplir ata o último momento. Prometemos non estar máis aló das 12 da noite. Vamos co orde do día do pleno. A aprobación se procede do borrador das actas dos plenos ordinarios de 29 do 5, 26 do 6, 31 do 7, 28 do 8, 25 do 9, extraordinario do 13 do 10. Quedan aprobadas por asentimento. Dar conta da resolución dictadas pola Alcaldía e os seus delegados do ano 2025, numeradas da 3068 a 3896. Seguinte, señor secretario. Sí, punto 3 da acción de conta do informe de resumo de control interno do exercicio 2024 elaborado pola intervención. Para dar conta do informe resumo, ten a palabra a concelleira de Facenda e Patrimonio. Pois moitas grazas, señor alcalde, boas tardes a todas e a todos. Damos conta do informe que elabora a intervención xeral anualmente, non? E todos e todas pois sabemos xa que este é un documento técnico que elabora, como digo, a intervención xeral do Concello e basicamente pois o que fai é constatar, non? Se adxunta o informe de reparos, o resumen das omisións de fiscalización, etc. Un resumen xeneral de todo o exercicio. Como conclusión importante, cabe resaltar que a intervención xeral completou todas as actuacións de control do plan que foi diseñado. Xa dimos conta na Comisión de Contas correspondente. Moitas das conclusións son as mesmas que se repetían nos últimos anos e se xustifican e se dan unha serie de recomendacións que poderá ter en conta o alcalde no próximo plan de acción. Como xa fixo no plan de acción do ano pasado, con tan bons resultados, pois deu posto que se procedeu a regularizar e a solventar moitas irregularidades. Non imos repetir aquí, posto que xa se foron tratando estas regularizacións nos seus correspondentes puntos nos últimos 2 anos. En conclusión, como documento técnico que é o resumen de todo o que ten feito a intervención ao longo deste exercicio. No informe dos reparos do 24, cabe resaltar que baixaron o importe dos reparos un 25% con respecto aos reparos do ano 2022. O último ano no que deu conta o goberno anterior é que, tal como avanzamos, reducíronse tanto en importe como en número os reparos pois unha cuarta parte, non? Comenzamos a regularizar todos os servizos que estaban sin contrato e iso se reflexa, pois como é lóxico, pois agora, non, cando toca mirar as contas. 26 millóns de euros, repito, 26 millóns de euros en contratos que non estaban feitos, que non estaban regularizados e que agora están regularizados conforme a lei. Tal e como se pode obter dos datos incorporados ao presente informe, destacan as áreas de contratación e de persoal. O importe se reduxo moito na área de persoal, logo de adecuar
executar as sentenzas que levaban pendentes moitos anos atrás, e tamén na área de contratación, pois había moitos reparos e omisións de fiscalización por culpa da falta de tramitación do correspondente procedemento de contratación. E moi especialmente pois nos contratos de servizos, no? Xa rematados e que se atopaban pendentes de licitación, pois recollida e tratamento de lixo, limpeza de parques e xardíns, mantenimento de edificios públicos, mantenimento de parques, pois etcétera, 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 cuyos orzamentos de licitación pois son altos en importe anual. Cabe salientar que case todos eles foron xa na presente data licitados e moitos incluso xa adxudicados en 2025. Moitas grazas. Moitas grazas, señora Sanjurjo. Señor Suárez. Moitas grazas. Bueno, moi brevemente, dicir que o Concello segue a pagar de cada 10 euros 3 con reparo, unha cantidade bastante importante en relación con outros concellos de Galicia, que todos estes contratos de servicios dos que fala seguen ser unha entelequia porque non hai ningún adxudicado máis que o de parques e xardíns, que se non estivo adxudicado antes foi polo seu boicot. Outros, como o mantemento de parques infantís, tiña contrato. Non sei por que se inventa agora que eso non tiña contrato. E o de recollida de residuos aínda non está adxudicado. Entón, aquí, o que vostede di, menos contos e máis contas. Por último, en relación co informe, que, dende logo, é extenso, é un traballo desenvolto importante por parte da intervención, nos chama a atención que non mencionaron en ningún momento, vale que foi cuestionado en moitas comisións informativas, que en relación coa Sociedade de Turismo o que pon é que iniciaronse algunhas actuacións para a posible disolución e liquidación da sociedade. Entón, bueno, interesar un pouco cales son esas actuacións que a oposición descoñece respecto á disolución e liquidación da Sociedade de Turismo. Creo que é un tema moi recurrente, que todos os grupos preguntamos en moitas comisións. As respostas son vagas e difusas, estamos trabajando en ello, que é o seu habitual mantra que repiten comisión tras comisión, pero bueno, creo que é algo importante que unha sociedade que depende do Concello e que ten un orzamento que se está a dispor ano tras ano, que agora estea en disolución e liquidación, que é algo que non coñecemos. Nada máis, gracias. Moitas grazas, señor Suárez. Señor Rivas. Grazas, señor Rei. Bueno, é certo que este é un documento técnico, pero do cal podemos extraer algunhas conclusións de carácter político, cando menos dúas fundamentais. A primeira, que esta idea de que vostedes son grandes xestores, pois obviamente cae polo seu propio peso. Deste informe se deriva que o gasto que vostedes tiveron no ano 2024 é de 78 millóns, dos cales 25,7 foron con reparo, é dicir, servizos en contrato e facturas que non tiveron, que non cumpriron o marco normativo sobre o cal deberían terse baseado para que o Concello de Ferrol xestionara todos estes recursos. É o 32% do gasto do ano 2024. E, ademais, a mitade do importe de todos os expedientes que vostedes nos traen con este informe. Eu creo que esta é a primeira conclusión evidente, e é que a súa xestión orientada hacia a externalización e privatización de servizos, ademais de ter ese carácter ideolóxico que obviamente non compartimos, é unha xestión nefasta. A segunda, outra idea que durante xa estes máis de 2 anos de mandato cada vez se evidencia máis, e que unha das súas intencións é adelgazar a administración local, a administración pública. Do informe podemos ler de maneira literal que as actuacións que estaban planificadas para o exercicio 2023 non puideran ser abordadas na súa totalidade e que se tiveron que prorrogar para o ano 2024, e que neste ano o Servizo de Intervención contou con menos medios persoais para abordar todas as funcións que legalmente tiña encomendadas pola legislación vixente. Claro, ao personal directivo este tipo de traballo non son as súas funcións. E a estrategia que vostedes teñen abordado desde o inicio deste mandato, que é contratar persoal directivo e adelgazar
a administración local ten consecuencias como estas, e é que o funcionamento do Concello se resinte. Do contido do documento podemos extraer tamén algunhas ideas que creo que son importantes, cando menos desde o punto de vista político. A primeira, cando vostedes afirman que mediante as decisións que teñen tomado coa empresa respecto da empresa Emafesa xa teñen garantida a viabilidade da empresa. Mire, eu creo que eso é bastante dubidoso. O que si teñen garantido son os beneficios da parte privada da empresa, que ten recibido máis de 5 millóns de euros como premio pola súa nefasta xestión durante todos estes anos e despois de todo o que ten provocado na cidade de Ferrol, que vostede decidir asumir unha infraestructura como a depuradora que non podía funcionar. E a segunda, o que ten que ver, a segunda cuestión que quería comentar é o que ten que ver coa empresa de turismo e o que aquí aparece reflectido. E é que, como xa se dixo, parece ser que se iniciaron actuacións para a disolución e liquidación da sociedade. Claro, eu podo intuir cales son esas decisións que se adoptaron. Bueno, podo intuílas. Podo saber cales son. A primeira é que a empresa non teña xerencia e que se asuma por parte da parte política unha responsabilidade que derivaría de personal funcionario que tería que xestionar esta empresa. Unha decisión que vostedes adoptaron e que a día de hoxe aínda non teñen correxido, pero evidencia que o seu obxectivo final, e obviamente a nos non nos sorprende, consiste en liquidar esta empresa. Porque claro, se o podemos facer a través de contratos con empresas privadas, seguro que nos sale máis económico e non rompemos a inercia e a dinámica que levamos adoptando desde que vostedes chegaron ao goberno desta cidade en este período. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Rivas. Señor Fernández Beceiro. Gracias, señor alcalde. Boas tardes a todas e todos. Bueno, o que hoxe vemos aquí, este informe, podería ser unha fotocopia perfectamente do 2023 e seguramente o de 2025 pois vai ser unha fotocopia do 2024, non? É unha radiografía clara do funcionamento deficiente deste goberno, porque estamos nos mesmos parámetros de sempre, non? Coas mesmas conclusións, non? Pois hai un número elevado de reparos, 329 reparos, o 32% do gasto comprometido. Para a señora Sanjurjo, isto é solucionar moitas dos problemas. Bueno, é unha apreciación, a nos non nos parece eso, a nos parece que se solucionaron moi poucas cousas. Por exemplo, decir que as sentencias se cumpriron, as sentencias se cumpriron porque hubo un proceso de estabilización que promoveu o goberno central, que iniciou o anterior goberno e que vostedes remataron, e iso fixo que o 95% das sentencias estuveran cumpridas. Tampouco vamos a engañar a nadie. Bueno, eu tampouco vou entrar nos calificativos que vostedes decían no anterior mandato cando traíamos este informe aquí, que, bueno, o informe era parecido para vostedes decían que era un goberno desbordado, incapaz de xestionar a cidade. Bueno, pois póñense vostedes os mesmos calificativos, en lugar de o señor Mato, ahora está o señor Rivarela, non? Bueno, que demostra isto? Pois demostra o que xa vemos habitualmente, non? Un goberno que vive dos anuncios, un goberno que non traballa, un goberno que con maioría absoluta 13 asesores pois non é capaz de solucionar os problemas que veñen arrastrados de anteriores mandatos, é verdade. Vostede, ao mellor, teñen que pensar por que veñen arrastrados de anteriores mandatos. Que fixeron vostedes para que non houbera estos problemas? Yo digo eu, bloquear absolutamente todo. Moitas gracias. Moitas grazas, señor Fernández Beceiro, concelleira de Facenda e Patrimonio. Moitas grazas de novo, señor alcalde. Bueno, hoxe limos na prensa que solo 3 das grandes cidades de Galicia rendiron contas. Ferrol
temos a orgullo de decir que Ferrol é unha delas. Rebaixamos os reparos un 25% mentres que nos últimos 8 anos estes reparos non deixaron de crecer. Non adelgazamos a administración, como di o señor Rivas, senón que o número de funcionarios, isto é un dato que se pode comprobar, un dato corroborable, o número de funcionarios subiu desde que chegamos ao goberno. Nos dedicamos a enunciar, con toda humildade, os feitos. Non obstante, é unha gran verdade que un informe reflexa datos, igual que unha fotografía, pois informa do que nela se retrata. Neste caso, isto non é unha fotografía, non informa de si saímos guapos ou feos, pero sí informa de datos e informa dos feitos. E o feito é que os reparos se rebaixaron un 25% e a regularización aumentou. Todos os servizos estaban sin contrato, sempre poño o mismo exemplo, pero é que nin os sobres nin o papel do Concello tiñan contrato. E o importe dos reparos era histórico, alcanzando un importe que nunca se vira e que estaba moi lonxe de reflexar unha administración seria. Camiñando se fai camiño, e traballando se van solucionando os problemas. Queda moito camiño e queda moito traballo. Os datos, xa digo, reflexados nos informes, falan solos e informan do avance na contratación e da regulación dos procedementos que non estaban regularizados. Sei que lles pica e sei que lles duele este avance no que vostedes pois non participan. Dou fe de eso. A vista está que en vez de apoiar os avances e os resultados do traballo serio seguen nos seus discursos partidistas. Levan tantos anos no enfrentamento que xa non son capaces de avanzar sin discutir. Non conten con nós para seguir enfrentándonos. Non é o que queren os veciños. Os veciños queren que nos unamos todos para sacar Ferrol adiante. E nós, como comprenderán, nos debemos a eles, aos veciños e as veciñas desta cidade, non a vostedes nin aos seus discursos partidistas. Non teño máis que decir. Grazas. Moitas grazas, señora Sanjurjo. Señor Suárez. Moi breve, porque estou mareado coa prosa poética que nos larga aquí a señora Sanjurjo, todos os plenos co mesmo rollo. A ver, a historia pode vostede vender o que queira, pero a cidade está como está, as obras onde está a regularización dos servicios dos que fala, que servicios que tiñan contrato antes di vostede que non teñen contrato. Que dices, vostede trae un discurso elaborado que creo que saca unha fotocopia para cada pleno e se lle diga o que se lle diga, fala do rollo partidista, de que non traballamos conxuntamente por Ferrol, pero que vamos a traballar se vostedes non nos dan ninguna información de absolutamente nada. Teñen un concepto de democracia autoritaria que non se viu en ninguna das cidades galegas, non sei se hai un ranking deso, pero seguro que son os primeiros. Moitas grazas, señor Suárez. Señor Rivas. Grazas, señor Rei. Ben, eu únicamente 3 cousas, porque é como falar en... Cando vostedes se refiren a que rebaixaron os reparos nun 25%, isto que é en relación al infinito, la nada ou exactamente que? Porque terá que ser respecto de algunha anualidade e respecto do ano anterior, pois home, se vostedes o ano anterior, que é o 2023, que gobernaban, tiñan 30 millóns de euros en reparo e agora teñen 25,7, pois o 25% exactamente non é. Xa explicarán vostedes de onde sacan vostedes os seus cálculos ou esa maneira que teñen de interpretar as cifras. Cando se refiren a que incrementaron o personal municipal, será a base de asesores e persoal directivo, porque a realidade deste Concello cada vez é máis evidente que falta personal, funcionarios e funcionarios para que poidan desenvolver o seu traballo e, sobre todo, cando vemos que as horas extras non paran de medrar, pois non sei cal é o resultado desa magnífica xestión que vostedes veñen aquí a contarnos. E a rendición de contas da que vostedes presumen, non sei sobre a base de que a argumentan, porque a día de hoxe estamos hoxe 30 de outubro, non? Este o mes de... Sí, 30 de outubro. Tiñan vostedes que ter presentado xa ese orzamento municipal para o próximo ano ao resto de grupos
Pleno do Concello de Ferrol. Por tanto, non se gaben tanto vostedes de a súa rendición de contas que supostamente fan a todos e a todas nós, cando, bueno, ten as súas deficiencias máis que evidentes, e sobre todo, cando vostedes repiten un orzamento un ano tras outro, pois tampouco creo que sea tan complicado coller o que presentaron o ano pasado, presentarlo no este ano e o traen a este pleno e aproban para o ano 2026. Si total non executan, que máis está? Moitas grazas. Moitas grazas, señor Rivas. Señor Mato. Moitas grazas, señor alcalde. Pois, moi brevemente, para bueno, facer un chamamento, non? Un chamamento á señora concelleira de Facenda e decirlle que creo que había un profesor que nos dou clase, ambos os dous, que decía máis vale caer en gracia que ser gracioso, señora Sanjurjo. Eu xa teño dito en moitas ocasións que se de números estamos a falar, probablemente vostede ten un récord. E xa yo dixen porque xa se ve cal é o grado de investimento que hai nesta cidade por moito cartón pluma e moita propaganda que se faga. Xa lle dixen tamén que en ocasións parece que estamos falando do metaverso. A verdade é que vostedes, tendo maioría absoluta, non resolveron ningún só dos problemas que ten este Concello, en materia económica especialmente. Ningún. Insistiron durante 4 anos en paralizar aqueles contratos que viñan aquí cos seus pregos, paralizaron absolutamente a política municipal. E despois, mire, creo que vostede ten que asumir algo que aínda non asumiu. Son vostedes goberno, señora Sanjurjo. Non sei se todos da man, todos xuntos, por Ferrol, vayan todos pa diante, todos xuntos, camiñamos, toda esa panoplia de cousas que nos di cada día. E mire, creo que a verdade é que somente hai que sair á rúa. Saia vostede á rúa. Disfrute de abrir Ferrolomar, da cidade do deporte, da urbanización histórica da rúa Rubalcaba, ou da gran impulso que lle están dando vostede á economía desta cidade. Si vostede con eso está satisfeita, a mí somente me queda facerlle unha mención que creo que vai entender perfectamente. Ánimo, señora Sanjurjo. Moitas grazas, señor Mato. Turno de peche, señora Sanjurjo. Pois sí, moitas grazas, señor alcalde. Bueno, o profesor ese, yo diría a vostede, porque eu non recordo esa frase que me dixera ninguén, pero mellor ya decía a vostede eso de que era mellor ser que se caer en gracia que ser gracioso. Bueno, para pechar xa, os que bloquean non somos nós, sendo a primeira forza en representación de los ferrolanos no mandato pasado e estando nós na oposición, nunca votamos en contra da conta xeral, como fixo o Grupo Socialista no pasado pleno. Non temos máis que decir. Moitas grazas, señora Sanjurjo. Pasamos ao seguinte punto, señor secretario. Punto 4, dación de conta do Plan Anual de Control Financeiro 2025 a realizar en 2026. Para dar conta, ten novamente a palabra a señora Sanjurjo. Moitas grazas de novo, señor alcalde. Bueno, pois este plan anual de control financeiro se refiere a respecto do que aconteceu no exercicio 25. Verificación de contratos menores, se seleccionarán uns contratos menores de varias áreas e se analizará co debido detenimento a xustificación e a tramitación efectuada. Ademais, como sempre, se analizarán todo o resto das cuestións que son pertinentes e obligatorias no control financeiro, como é a cuenta 413, os anticipos de caixa fixa, etc. Importante tamén, se analiza o grado de cumplimento do seguimento do plan de acción do alcalde do ano anterior e se chega á conclusión de que case todos os obxectivos foron cumplidos. Moi importante isto tamén, a verificación do control operativo, posto que xa hai un novo programa de contabilidade
xa é unha realidade, está agora mesmo na fase de implementación e migración de datos, cun plazo máximo de 8 meses. E se espera que permita un seguimento mellor das facturas e, por fin, Ferrol ser unha administración do século XXI. Forma parte de todas esas inversións que acometimos para facer realidade ese salto digital que tanta falta lle facía a este concello, que leva moito retraso en tantas cousas e este non era menos. Para que os veciños e veciñas desta cidade teñan acceso aos avances e ao servizo que merecen e que Ferrol sexa unha administración moderna, áxil e digitalizada. Non quero estenderme máis, teñen a Xunta toda a documentación correspondente. Moitas grazas. Moitas grazas, señora Sanjurjo. Señor Fernández Beceiro. Bueno, do plan de control, bueno, tampouco vou engadir moito máis, xa no propio análisis do informe pois está un pouco o que ten que poñer o plan de control, non? O que sí me gustaría recordarle a señora Sanjurjo, que fixo referencia que votamos en contra da conta xeral, porque non estamos de acordo coa subida de impostos que vostedes fixeron, tanto na tasa da agua como do IBI, ou non estamos de acordo en como se fixo o tema de Mafesa. Por eso votamos en contra. Pero mire, SAF, Jardines, primer kilómetro de carretera de Castilla, contas de Mafesa. Non me acordo cantas veces votou vostede en contra das contas de Mafesa. Si, o podo contar, si quere. Pero é o convenio de defensa ao poste, que estuveron mareando a perdiz hasta que non lles quedou máis remedio que apoialo. Entonces non me veña con leria, señora Sanjurjo. Moitas gracias. Grazas, turno de peche si quere ou... Sí, pecho, aproveito que teño algún minuto para decir, bueno, para contestarlle, non sei se era o señor Fernández Beceiro ou o señor Mato que tomou a palabra, que decían que non tiñamos nada, que non licitábamos nada, que non adxudicábamos nada. Bueno, pois aproveito en un minuto, resumo un pouco. 237 millóns de euros en adxudicacións. Vostedes deixaron todos os servizos deste concello sin contrato. Nós os estamos a sacar todos. Estos son datos, Estos son datos, non son palabrería nin fume, como din vostedes. Xardíns, axuda no fogar, basuras, seguros, ata o papel que xa dixen antes que tiñan sin contrato. Señor Mato, infórmese. Abrir Ferrol ao mar, adxudicado. Señalización horizontal, adxudicado. Rúa Rubalcaba, que falaba antes, adxudicada. Pista deportiva da Cabana, adxudicado. Centro cívico de Caranza, adxudicado. Non me vai chegar o tempo, pero hasta que me corten vou seguir falando. Bambú Club en Recimil, adxudicado. Primeiro parque acuático en Ferrol, adxudicado. Primer parque cuberto de Ferrol, adxudicado. Reforma dos pabillóns de todos os colexios públicos de Ferrol, adxudicados. Compra do local social para ultramar, finalizado. Compra do campo de fútbol de San Xoán, finalizado. E a puntiño de adxudicar, Cidade do Deporte, Fimo, Plaza Rosalía de Castro, campos de fútbol de Caranza e da Gándara, campo de tiro de Catabois, Centro Cívico Carballo Calero, e podería seguir así, pero o tempo apremia. Pero non quero esquecer outras cousas importantes. Ampliación do cementerio, maquinaria nova para os operarios. Sí, sigo. Bueno, é unha triste pena, que lles fagan gracia estas cousas que estamos facendo que deixaron vostedes en facer. O sea, é unha triste pena. Ampliación do cemiterio, maquinaria nova para os operarios, pista polideportiva de Mandiá. Tantas cousas, señor Mato, que o tempo non chega para explicalas a unha persoa que está ausente como vostede. Pero miren, bueno, poderíamos falar da zona rural, etcétera, pero xa se me vai acabar o tempo e non quero esgotalo. Moitas grazas, señora Sanjurjo. Dada conta xa do plan... Vale, perdón. Señor Mato. Moitas grazas, señor alcalde. Bueno, pois a verdade que, en fin, xa de estar neste pleno, señora Sanjurjo, a mí me gustaría ir con vostede a ver como está Ferrol aberto mar, como están as obras en todos os pabellóns polideportivos, porque, mire, levan vostedes casi 3 anos de goberno, 3 anos. Que está dicindo, señora Sanjurjo? Mire, ten vostede o récord en menor execución presupuestaria, orzamentaria, no capítulo 6, dende hai moitos anos neste concello.
moitos. Vostede confunde licitar con axudicar. Pero, oiga, non me diga a min, que eu teño clarísimo, Diga, ya xente, saia vostede á rúa. Saia vostede á rúa e vai a mirar. Vai a mirar cantos pabellóns teñen arranxado ou cantas rúas. E mire, xa non é cuestión de que teñan axudicado ou non. Vai a vostede á rúa Igrexa a dar unha voltiña. Vexa que ben xestionan vostedes as obras que teñen en marcha. Por certo, con unha insistencia terrible en rematar unha obra dun día para outro. E claro, agora veñen os problemas. Sabe que, señora Sanjurjo? Sabe que, señor alcalde? Son vostedes moi chapuceiros. E levan 3 anos gobernando. Eso sí, investiron o que non están nos escritos en publicidade, propaganda, cartón pluma, visualizacións, vídeos, etcétera, etcétera, etcétera. Levo, dende que chegamos aquí, a facer oposición, escoitando falar de todos eses magníficos proxectos, pero non empezou ningún. Mire, empezaron algúns, sí, fíxese, vostede, hoxe mesmo na prensa, empezou a reforma do cementerio. Un proxecto que viña do noso mandato. Empezou, vostedes presumen hasta de que lles dan axudas que se tramitaron, xestionaron en outro mandato. Reíronse vostedes da obra do Castelo de San Felipe dicindo que eran barbaridades o que estaba facendo ali. É o único que teñen en marcha. Señora Sanjurjo, pero miren, como digo vostede, contas e non contos. Pero, si xa lle dixemos, joder, de cada 100 euros que teñen vostedes para gastar non chegan nin a 5. Nin a 5, señora Sanjurjo. Pero que se ve na rúa. Que non me conta a min, que vostede pode poñer nun papel que vai a facer un castelo de San Felipe novo. Vaya vostede á rúa. E mire, onde están as obras? Levan 3 anos, señora Sanjurjo. Vostedes falaban da mala xestión dun goberno dividido. A estas alturas tiñemos moitísimo máis traballo feito do que teñen feito vostedes con maioría absoluta, 13 asesores, e non me fale de dedicación, fago favor. Aquí o señor alcalde comparta a súa dedicación coa de senador en Madrid. Fago favor de non falarme máis de dedicación. Máis nada, moitas gracias. Moitas grazas, señor Mato. Turno de peche, breve, señora Sanjurjo. Pois moitas grazas, señor alcalde. Bueno, non hai peor ciego que o que non quere ver. E tras escoitar o que escoitamos, pois vemos que a actitude da oposición non é só o que non queiran ver, é que tapan os ollos para non ver e tapan os oídos para non oír. En fin, cada día quedan máis aislados da realidade, vostedes saberán, e remato xa, señor Mato, cunha mensaxe para vostede personalizada. O mentireiro, cando vese descuberto, enfádase e faise a víctima. Nada máis e moitas gracias. Moitas grazas, señora Sanjurjo. Vamos a pasar ao seguinte punto. Señor secretario. Punto 5. Proposta de aprobación inicial do expediente de modificación de crédito 121/2025, subexpediente de suplemento de crédito 02/2025. Para a presentación da proposta, ten novamente a palabra a concelleira de Facenda e Patrimonio. Pois moitas grazas de novo, señor alcalde. Dende o ano 2024 volven a estar vixentes as reglas fiscais. Polo tanto, deben aplicarse respecto ao eventual superávit resultante da liquidación orzamentaria do 2024. O artículo 32 da lei di textualmente, lo leo en castellano porque está en castellano, leo una ley, la ley 32, el artículo 32 de la ley. En el supuesto de que la liquidación presupuestaria se sitúe en superávit, este se destinará tanto para el Estado, comunidades autónomas y corporaciones locales a reducir el nivel de endeudamiento neto, siempre con el límite del volumen de endeudamiento si este fuera inferior al importe del superávit destinado. En consecuencia, deberá amortizarse no ano 25 a débeda pendente no importe do superávit orzamentario. Solicitouse, de acordo a esta obligación legal que temos, á Tesourería Municipal o estudo de cales préstamos a amortizar por este importe
son máis beneficiosos para o Concello. Se fixo o estudio pertinente e se escolleron os préstamos máis beneficiosos para amortizar, é dicir, os que tiñan un maior tipo de xuro, para conseguir a optimización nos gastos financeiros os que hai que facer fronte. O préstamo que solicitou o anterior goberno no seu único presupuesto, o préstamo de 15 millóns de euros, ten un interés baixo, posto que no ano 21 os tipos de interés estaban en mínimos históricos, non foi mérito seu. E decidimos amortizar esta cantidade que nos marca a lei no préstamo do 2023, o que nos beneficiará en aforro de costes financeiros, posto que aforraremos intereses innecesarios e optimizaremos a xestión financiera dos pasivos a largo plazo do mapa bancario actual. Agradecemos a labor tanto de intervención como de tesourería polo análise detallado que fixeron en beneficio das contas do Concello. Os bancos cobrarán menos intereses e o Concello pagará menos. Esta amortización, ademais, permitirá outra consideración importante, que é ampliar o importe do préstamo que incluíamos no orzamento do 2026, que xa o temos casi rematado, señor Rivas, non teña medo, que xa estamos rematando e presentaremos en breve. Con lo cual, procedemos agora a cumplir co que manda a lei. Moitas grazas. Moitas grazas, señora Sanjurjo. Señor Suárez. Moitas grazas. Bueno, esto para explicarlo a un cristiano, porque as contas ás veces é difícil de comprender para a xente que nos está vendo, os centros de cidadás ferrolás que siguen este pleno cada mes. O que estamos a facer aquí é que o que deixaron de gastar na anualidade o están utilizando para pagar créditos. Eso é o que se está a facer, é dicir, a súa política que consideran máis óptima a nivel fiscal, aforrar para pagar créditos, tanto que presumen de incremento do persoal que traballa no Concello, etc. Pois hai dúas partidas do capítulo 1, que é o capítulo que se destina a pagar o persoal, que causan baixa para pagar os créditos, é dicir, que aquí hai dúas partidas que suman case €500.000 os que se pode contratar un bon número de persoal que non se van a gastar e que se van a destinar a pagar a Cajamar ou a non sei que prisa hai por pagar os créditos en lugar de investir na cidade. Bueno, non digo que teñan vostedes a culpa, creo que hai fórmulas máis imaginativas para aplicar as reglas de gasto. Sempre houve investimentos financieramente sostibles, que non existan reglas de gasto non quere dicir que se proíban taxativamente, así se dixo na comisión. Creemos que, bueno, que é unha perda para a cidade que non se poda utilizar estes cartos pois nunha negociación co resto de grupos, que para vostedes eso supoño que é unha utopía, e decidir cal é a actuación máis urxente para aplicar estes 4 millóns de euros. Pero, bueno, xa digo, a súa política económica principal é aforrar, pois eso creo que por parte dunha administración pública é o contrario a que a tendencia das políticas sociais en beneficio da cidadanía, nada máis. Moitas grazas, señor Suárez. Señor Rivas. Grazas, señor Rei. En primeiro lugar, dúas cousas. A primeira, as reglas fiscais inventaron as vostedes. Non sei se lle sona isto da Lei de Estabilidade e M. Rajoy e a modificación da Constitución. É dicir, todo isto deriva dos gobernos do Partido Popular. Segundo, a vostedes non lles fan falla no Concello de Ferrol. O Partido Popular no Concello de Ferrol, as reglas fiscais non lle fan falla. Vostedes para o ano 2024 tiñan un límite de gasto respecto do que gastaron no ano 2023 do 2,6%. Sabe vostede até onde chegaron vostedes? Gastaron menos que no 2023, un 2,36% menos que en 2023. Por tanto, a vostedes as reglas fiscais non lle fan falla ningunha para aplicar esta política de austeridade que ten graves consecuencias para todos e todas nós, porque vostedes o que sí son alumnos aventaxados e aventaxadas da aplicación desta política que, como digo, son vostedes os seus inventores. Vostedes veñen aquí todos os anos, ahora nos di que van a traernos o orzamento de 2026. Eu xa lle dixen, non sei como tardan vostedes tanto cando van a repetir o do ano 2025. Vostedes traen aquí cada ano un orzamento e despois durante a anualidade non o executan.
E respecto do ano 2024, o 7,84% dos investimentos que dixeron que iban a desenvolver foi o que executaron. É dicir, deixaron vostedes de executar máis do 93% do que vostedes lle dixeron aos veciños e veciñas que iban a facer. E non contentos con iso, non contentos con reducir o gasto, incrementan os ingresos. Pero incrementan os ingresos incrementándolle as taxas e os tributos aos veciños e veciñas desta cidade. É dicir, incrementan a presión fiscal e reducen o gasto. E por último, despois de non gastar e despois de incrementar a presión fiscal aos veciños e veciñas da cidade, deciden que aquilo que aforraron durante todo este ano o van a destinar a pagarlle aos bancos. E isto é o que fan aquí. Van a vostedes a destinar 1,16 millóns do superávit a pagar débeda. Débeda que, en calquera caso, estaba asociada a investimentos que vostedes non executan e que, por tanto, a cidade de Ferrol, os veciños e veciñas desta cidade, están pagando máis tributos para pagarlle aos bancos unha débeda que non vale para nada porque non executan os investimentos que vostedes asociaban a esa débeda. E este é o resumo da súa política económica, por non falar dos servizos sin contrato, dos que comentamos antes. E como decía, ao principio, a consecuencia desta política non é exclusivamente prexudicial para o momento actual, porque vostedes están condicionando que se en algún momento en esta cidade hai un goberno que queira desenvolver unha política de gasto expansiva, que queira desenvolver investimentos, que queira prestar servizos públicos e incrementar o gasto da administración local, vai estar condicionado e limitado porque vostedes están reducindo ese gasto e están facendo que, producto desas reglas fiscais que vostedes inventaron, os límites de gasto desta cidade cada vez sexan máis estreitos e máis reducidos. E, por tanto, o que vostedes fan non ten consecuencias só para o día de hoxe, sino tamén ten consecuencias para o día de mañá. E por iso a súa política económica é tan nefasta. Remanto dicindo que xa en este documento que hoxe nos traen aquí, xa nos ameazan con que o resto do superávit terá como destino a amortización de débeda, algo que para nós cada vez nos sorprende menos diante das decisións que toman e que, cando teñen a ben, traen a este pleno municipal. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Rivas. Señor Fernández Beceiro. Gracias, señor alcalde. Bueno, pues asistimos aquí a outro novo capítulo de Ferrol, Sociedade Anónima. Un goberno que trata este concello como se fose unha empresa, co único obxectivo de dar contas e presumir de saldo mentras a cidade sigue parada. Hoxe traen un expediente para destinar 4,7 millóns de euros de superávit a amortizar débeda bancaria. Cumpren coa norma? Sí, inda que esa norma tamén di, que non o leu, señora Sanjurjo, que hai algunhas excepcións, que se poden solicitar excepcións. Pero renuncian á política, porque ni se lles pasou pola cabeza destinar ese diñeiro a mellorar os barrios que máis o precisan. Quizás sea porque como teñen un 8% de execución de investimento, pois non vale a pena propoñer proxectos se non os vamos a executar. É mellor amortizar débeda. Bueno, un diñeiro que viría moi ben en barrios como Caranza, Recimil ou Ensanche, por poñer algúns exemplos. Ou é máis, outra proposta, que temos unha moción sobre os espacios culturais, pois aí tamén se podería investir eses 4,7 millóns ou parte deles. Pero vostede o lema o teñen claro: menos servicios, máis aforro. Isto non é casualidade, é o mismo patrón que xa vimos cos fondos europeos. Vostedes solicitan fondos europeos, un edil, para un proxecto que xa ten financiación do propio Concello e da Xunta de Galicia. Conceden eses fondos europeos e que facemos con eles? Pois amortizar esa débeda.
ou van a destinar a outro fin, non, verdad? Pois se xa estaba financiado, para que o facemos? Eses fondos podían servir precisamente para o que decimos antes, nós tiñamos unha proposta para un Sancha e non para cubrir gastos xa comprometidos. Un concello que presume de superávit e que executa o 55% do orzamento e un 8% dos investimentos, bueno, sí, por eso amortizar, para que, o que dixen antes, para que van a propoñer proxectos se non os executan, non? Además, este concello tampouco está en un proceso de endebedamento, o sea, por encima do legalmente establecido, el superávit porque non se executan os orzamentos, polo tanto, non hai ningún problema para propoñer investimentos financieramente sostenibles. O que pasa que vostedes non o fan porque saben que non os van a executar. A pesar de que vostede nos día confunde licitación con adxudicación, xa o confundiu máis veces. Si hai todo eso en licitación, si non yo discuto, señora Sanjurjo, pero non está adxudicado ese importe. Bueno, pois Ferrol Sociedade Anónima é iso, unha administración que mide o éxito polos balances, que fai de cada exercicio orzamentario un informe de contabilidade, non un plan de cidade. E así é doadro cadar contas. Cando non se fai nada, todo cadra. O goberno do PP converteu o concello nunha empresa que aforra mentras a cidade se apaga. Paga antes ao banco que aos veciños. E prefire un titular con saldo positivo antes que un barrio con vida. E nós dicímolo con claridade. Ferrol non é unha sociedade anónima. É unha cidade. Non é un banco, señora Sanjurjo. Isto non é un banco. É unha cidade, non se xestiona co Excel, xa yo dixen outro día, xestiónase con política. Moitas gracias. Moitas grazas, señor Fernández Beceiro, señora Sanjurjo. Bueno, intento non facer así alusións personais, salvo cando me atacan a min e eu non me queda máis remedio que defenderme. Pero bueno, señor Fernández Beceiro non se entera. Non se entera vostede se di que xa tiñamos toda a financiación e o verá no orzamento. En fin, bueno, pois o que se trata aquí é de executar un mandato legal e facer o que dicta a lei. Xa sabemos que para vostedes, pois as leis, sexan estatales ou non, lles traen un pouco o pairo e se las saltan a la torera, non? Para vostedes son algo así como horóscopo, lles fan caso ou non, según, pois, pensan que é como algo optativo, non? En fin, a cumplo, non a cumplo. En fin, se queren facer algo útil polas contas do Concello e, polo tanto, útil para Ferrol, fagan o favor e recórdenlle a Pedro Sánchez que leva 3 anos sin facer presupuestos. Estamos a la espera, ya nos cansamos de esperar, estamos a la espera de los presupuestos generales del Estado, polo que estamos a la espera da normativa estatal que é a que regula a aplicación das regras fiscais. Falen, insisto, con Pedro Sánchez e o Grupo Socialista de Ferrol ten a unha asesora dentro do goberno de Pedro Sánchez en Madrid e a un asesor dentro do goberno da Diputación da Coruña, ambos presentes aquí. Así que asesoren, xa que son asesores, asesoren a Pedro Sánchez e recórdenlle a súa obligación legal de presentar orzamentos. Eso é se de verdade queren facer algo por Ferrol. Claro, o resto é falar aquí, facer ruido, en fin, mirar para outro lado, unha nube de fume. Por sorte o fume acaba levando o vento e a verdade acaba saindo á luz. Tanto ían a derogar, señor Rivas, a lei de estabilidade, pero leva o PSOE no goberno 7 anos co apoio de Sumar e do Bloque Nacionalista. 7 anos leva no goberno e non a denegan. Así que, por favor, non temos máis que decir. Moitas grazas. Moitas grazas, señora Sanjurjo. Sí, señor Rivas, é que non lle entendía o xesto, perdón. Sí. Grazas, señor Rey. Ben, eu nada, dúas ou tres cousas brevemente. A primeira, as reglas fiscais non se regulan cos orzamentos do Estado, se regulan coa lei de estabilidade. E, en todo caso, nos orzamentos do Estado se poden establecer algún tipo de disposición para executalas ou condicionalas. Pero as reglas fiscais se regulan coa lei de estabilidade que aprobou o Partido Popular, señor Sanjurjo. Segundo,
vostede fala de que hai que cumprir a lei. A lei di que vostedes non poden gastar 13 millóns de euros en facturas con reparos e en servizos que non teñen contratos. E a vostedes, vamos, eso se lle atrae o pairo. Pasan desto, levan anos pasando desto. Tanto que o servizo de recollida de residuos nesta cidade leva sin contrato desde o anterior mandato do Partido Popular. Así que un poquito de por favor, un poquito de vergoña respecto do que vostedes fan ou máis ben deixan de facer. E en terceiro lugar, quixera propoñerlles cando menos 3 alternativas para correxir a súa política no que ten que ver con este punto. En primeiro, a primeira solución que lles propoño é que vostedes non teñan superávit, así xa non teñen que destinalo a amortizar débeda. E para eso o que hai que facer é cumprir cos compromisos que vostedes adquiren nos orzamentos cos veciños e veciñas desta cidade. Vostedes desminten aos veciños cando din que van a facer o que despois non fan e por eso vostedes teñen superávit. Por tanto, cumpran co que vostedes din que van a facer, deixen de mentir. A segunda solución que lles propoño é que justifiquen os investimentos que vostedes poderían facer con estes cartos como investimentos financieramente sostibles e a partir de aí poder desenvolvelos, algo que se ten feito de maneira recurrente nas administracións locais. E en terceiro lugar, suxeriríalles que deixen de ser o Partido Popular. Básicamente porque a terceira solución pasa porque vostedes modifiquen a lei de estabilidade que vostedes decidiron aprobar. Unha lei de estabilidade que supostamente argumentaban nunha crise financiera que era de dimensións colosais e que desde aquela está imperante en todas as administracións locais, estatais e autonómicas e está levando a xestión pública a un punto de non retorno e de colapso producto de que vostedes son o Partido Popular e non deixan de exercer como militantes do Partido Popular. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Rivas. Señor Mato. Moitas gracias, señor alcalde. Pois efectivamente, señora Sanjurjo, o que deixa en evidencia que vostedes, bueno, destinen estes recursos, non, a facer pagos, pois deixa en evidencia que vostedes non, o que non teñen, nunca tiveron, foi un proxecto para esta cidade. Eu me alegro moito de que vostede pense que ese parque acuático maravilloso que van vostedes facer en Ferrol sexa un gran proxecto de cidade, pero decía algo moi interesante o voceiro, o señor Beceiro, hai un intre, non? Vostedes é evidente que apostaron todo a unha carta, non? Se atreven aquí a falar do goberno de Pedro Sánchez, vostede falou do divino, do humano, despois de este espectáculo lamentable que algún de nós vimos esta mesma mañá. Eu non vou entrar niso, pero que sí que vou entrar no que lle fixo o goberno de Pedro Sánchez para esta cidade de Ferrol. Se vostedes hoxe din que Ferrol é unha cidade viva, que ten actividade económica, que poden vostedes facer algo con abrir Ferrol ao mar ou non, ou que se están facendo obras en moitos das instalacións que nesta cidade ten o propio Estado, é xustamente porque o goberno de Pedro Sánchez apostou por esta cidade e por esta comarca. Por lo tanto, señora Sanjurjo, a min o que me reflicte en todas as súas intervencións é o que é este goberno. Vostede é a concelleira de Facenda dun goberno que, teóricamente, pode gobernar con moita máis liberdade que ningún outro porque ten vostede maioría absoluta e vostede ven sistemáticamente este pleno a facer bromitas, gracietas. Pero a verdade, mire, os números non enganan, señora Sanjurjo. De cada 100 euros que vostede tiña para facer proxectos na cidade, para mellorar cada un dos barrios, para prestar un mellor servizo, para resolver moitos dos problemas que teñen as familias de Ferrol, fíxese vostede, fala só de algúns aspectos, que non sei por que non fala vostede da desigualdade que hai nesta cidade. Que proxectos teñen vostedes para Recimil? Que proxectos teñen vostede para o Inferniño? Tanto que falan dos barrios. Señora Sanjurjo, o certo verdade é que vostede vai a facer 4 orzamentos en 4 anos para incumprir sistemáticamente o que pon nos orzamentos. O mesmo orzamentos 4 anos. Insisto, leva 3 anos de goberno, señora Sanjurjo. Lembre vostede
o que decía cando estaba facendo oposición. E a culpa non é súa, señora Sanjurjo. Vostede dixo, antes de gobernar, o seu partido, o señor alcalde dixo, en moitas ocasións en rolas de prensa, que iba a baixar os impostos, que iba a facer política industrial, que iba a facer política de vivenda. Nada, de nada, de nada. Todo o contrario, señora Sanjurjo. De cada 100 euros inviste o seu magnífico goberno, o Dream Team dos gobernos con 13 concelleiros, escasamente un 8% dos orzamentos destinados a investimentos. E por iso, vostedes teñen que facer parches. Solicitan un edil para un proxecto que xa tiña financiación. Teñen que destinar eses cartos a superávit porque non teñen proxectos en carteira. Porque vostedes desbotaron moitos dos proxectos que tiñan feitos, rematados e informados. O único que está sucedendo nesta cidade, neste intre, son proxectos. Se están desenvolvendo proxectos hoxe nesta cidade que viñan do mandato anterior. Por lo tanto, señora Sanjurjo, lémbrolle o mesmo. Agora yo digo, señor alcalde, ánimo, señor alcalde. Moitas grazas, señor Mato. Señora Sanjurjo. Moi ben, moitas grazas, señor alcalde. Pois xa para pechar, non? Señor Mato, xa non convence a ninguén. Non insista porque, lamentablemente, o único que fai é confundir. Solo confunde. A xente xa o conoce, tivo vostede o seu momento, tivo vostede a súa oportunidade e deixou Ferrol peor do que o colleu. En fin, para pechar este punto, aquí non estamos expresando unha opinión, nin estamos elixindo opcións. Aquí o que estamos acatando é un mandato legal de unha lei que é amortizar débeda co parte do superávit do ano 2024. Nin máis nin menos. Moitas grazas. Moitas grazas, pois imos a proceder a votación. Votos a favor da proposta. En contra. A proposta é aprobada por 13 votos a favor e 12 en contra. Seguinte punto, señor secretario. Punto 6. Dar conta da aprobación da memoria xustificativa da subvención concedida na área de seguridade de tráfico no ano 2024, liña estratégica 9 do PES 2024-2026. Este tema xa foi dado conta en comisión, si es parece. Pasamos ao seguinte. Vai intervir. Moi ben, señor Costolla. Ten a palabra. Sí, o que me extraña que non se intervenga desde o goberno, porque en outros moitos puntos tamén se dá conta nas comisións e se intervén, pero bueno, como vostedes queiran. Eu simplemente era para deixar constancia que o que solicitamos é ter máis información. Bueno, non damos información de nada, pero se toca o tema de protección civil e realmente pois non sabemos esas actuacións realizadas que actuacións foron, non temos a memoria anual, non é que no anterior mandato todos os anos se presentaba a memoria anual con todas as actuacións e absolutamente todo detallado, non se ten presentado absolutamente nada. Tampouco sabemos a día de hoxe de que medios consta a agrupación, se mellorou, se non, porque, repito, digo tamén, no anterior mandato se fixeron varias compras de un posto de mando avanzado, hospital de campaña, 2 vehículos, multitud de medios auxiliares, e deste mandato o único que temos constancia é que se perdeu a ambulancia que viña prestando servicio. Non sabemos nada tampouco se a base na que están van a seguir, se non van a seguir, se lles vai a cambiar. Absolutamente descoñecemento de todo neste aspecto, porque non se nos informa absolutamente de nada. Simplemente quería tamén solicitar que para o próximo ano se axilice a aprobación e o pago da subvención, que non pase como este ano, porque ben saben que a única fonte de financiación que teñen. Pedimoslle que dunha vez, xa lles queda ano e medio de 2 anos e medio de mandato, 2 anos, que miren por eles e que miren de mellorar un pouco a súa situación, porque dende logo, dende que entraron do goberno a hoxe, a situación foi claramente a peor. Moitas gracias.
Grazas, señor Costolla. Señora Pieltain. Moi boas tardes a todos e a todas. Se queren volvo dar conta do que xa din conta en comisión, pero, bueno, realmente creo que todos sabemos as funcións que cumpre a Asociación de Voluntarios de Protección Civil, todos sabemos os medios que teñen. Eu non teño ningún problema na próxima comisión darlle a memoria xustificativa, direi a nova directiva que faga un informe acerca dos medios que ten, e simplemente gustaría puntualizar que dende aquí sempre se ha apoiado a Protección Civil. Seguimos tendo unha asociación máis que lle pese que segue traballando codo a codo co Concello, e eu creo que debería informarse antes de falar, porque o posto de mando avanzado que tanto di que compraron vostedes o deixaron sen pagar. Moitas grazas. Moitas grazas, señora Pieltain. Señor Costolla. Señora Pieltain, de verdade que non lle admito que dude do seu compromiso coa agrupación, porque os feitos son feitos. Aí están. Nada máis que ten que mirar a agrupación como acollimos e como a deixamos, e como a deixamos e como a teñen vostedes. Que estivo hai poucos meses a piques incluso de desaparecer. Moitas gracias. Moitas grazas, señor Costolla. Dada conta, pasamos ao seguinte punto, señor secretario. Punto 7. Dar conta das vítimas mortais por violencia de xénero dende o 1 de xaneiro ata o 23 de outubro de 2025. Ten a palabra a concelleira de Muller e Igualdade. Moitas grazas, señor alcalde, e moi boa tarde. Boa tarde tamén a todas as persoas que hoxe nos acompañan, a todos os veciños e as veciñas. Hoxe damos conta, como ven sendo habitual, por desgracia, evidentemente, dos asesinatos das mulleres no mes de outubro. Foron Caterín, de 29 anos, que foi asesinada a mans da súa parella en Sevilla. Eva, de 83 anos, asesinada a mans do seu marido en Marbella. Verónica, de 46 anos, que foi asesinada pola súa parella en La Codesera. Joana, de 53 anos, que foi asesinada por a súa parella en Zarauz. Marta, de 21 anos, e nai de unha bebé de 15 meses, que foi asesinada en Madrid por a súa exparella. E Ainhoa, de 19 anos, que foi asesinada por a súa parella en Lebrilla, Murcia. Amosamos, polo tanto, a nosa máis absoluta condena a estes asesinatos machistas e trasladamos todo o noso apoio e solidaridade ás súas familias. Moitas grazas. Moitas grazas, pois pasamos ao seguinte punto. Punto 8. Proposta de aprobación de declaración institucional con motivo do Día Internacional das Mulleres Rurais de 2025. Moi ben, dou lectura á declaración institucional que xa teñen consensuada. Declaración institucional con motivo do Día Internacional das Mulleres Rurais. A ONU fixou en 2008 o 15 de outubro como Día Internacional das Mulleres Rurais, unha efeméride que recoñece e reivindica o papel esencial que desempeñan no sostemento e desenvolvemento dos nosos territorios rurais, afrontando problemas como abandono e despoboamento, pero o seu día a día segue marcado por profundas desigualdades. En España, só o 28,5% das persoas titulares de explotación agraria son mulleres, e máis do 60% teñen máis de 55 anos. Especialmente vinculadas ao sector primario e á industria agroalimentaria, as mulleres tamén son as que sosteñen moitas pequenas empresas familiares, protagonizan a atención nos consultorios médicos e a docencia en escolas unitarias. Son a alma do comercio local e sosteñen a vida asociativa que mantén unida a veciñanza dos nosos povos. Moitas son emprendedoras que abriron negocios en sectores tan distintos como a artesanía, o turismo rural ou a innovación tecnolóxica aplicada á súa contorna. No ámbito dos coidados, as mulleres rurais dedican ao traballo doméstico e de coidados máis do dobre do tempo diario que os homes, o que limita as súas oportunidades de desenvolvemento personal e profesional. Moitas delas, ademais, foron persoas inmigrantes que aos poucos se foron integrando nas nosas cidades, vilas e aldeas. En definitiva, o papel das mulleres rurais abrangue todos os ámbitos que lle dan vida e futuro ao medio rural,
Pero, desgraciadamente, a fenda de xénero no acceso a servizos, emprego estable, formación e participación política é máis acusada no medio rural que no urbano. Malia os avances, os datos amosan que as mulleres rurais seguen afrontando, como mínimo, unha dobre discriminación, a de vivir en contornas con menor acceso a recursos e a de xénero, ademais de outras que dependen de factores como a orixe, a discapacidade, a orientación ou a identidade sexual, a raza e mesmo a idade. Por todo isto, o Concello de Ferrol comprométese a recoñecer, revalorizar e visibilizar o traballo das mulleres rurais, valorando a súa achega en todos os ámbitos da vida local e como protagonistas clave na loita contra o despoboamento e o reto demográfico. Traballar pola garantía do acceso equitativo a servizos esenciais, sanidade, educación, conectividade e transporte, como base para unha igualdade real efectiva, fortalecendo a cooperación institucional para desenvolver políticas transversais con perspectiva de xénero nos territorios rurais. Promover medidas de conciliación e corresponsabilidade que lles facilite ás mulleres rurais, especialmente mulleres novas e mulleres autónomas emprendedoras, compaxinar os seus proxectos de desenvolvemento profesional cos proxectos persoais e familiares. Traballar pola igualdade salarial e contra a precariedade no emprego agrario, con programas específicos para favorecer a contratación estable de mulleres e a distribución equitativa de titularidade das explotacións agrarias. Reforzar a prevención, detección e atención integral ás mulleres rurais vítimas de violencia de xénero ou de trata, garantindo información e recursos accesibles en todos os territorios. E favorecer a formación en competencias digitais e o liderado femenino no medio rural, buscando unha mellor incorporación de mulleres a sectores innovadores e de futuro. Esta é a declaración, como decía, consensuada en comisión. Si lles parece, procedemos á votación. Votos a favor. A proposta é aprobada por unanimidade. E pasamos ao seguinte punto, señor secretario. Punto 9. Proposta de recoñecemento á Universidade da Coruña dunha bonificación do 95% da cota do imposto de construcións, instalacións e obras na liquidación correspondente á execución de edificio de investigación e innovación na industria E3 en Ferrol, na parcela na Avenida de Esteiro, Mazá 8C. Pois moitas grazas de novo, señor alcalde. Pois boa noticia, non? Continuación do punto que xa trouxemos a este pleno. Aprobáramos a bonificación do ICIO para a construción dun edificio para a universidade, un edificio de investigación e innovación na industria para Ferrol, un proxecto de 15 millóns de euros. E unha vez resolto este punto, agora determinaremos a porcentaxe da bonificación a aplicar. A Universidade da Coruña solicitou xa a licencia de obras para o proxecto do edificio de investigación e innovación na industria na parcela da Avenida de Esteiro, que xa todos conocemos, e a ordenanza fiscal número 5, xa, reguladora do ICIO, establece que lle corresponde a este pleno a valoración e a declaración de obras de especial interese e utilidade municipal. Neste caso xa quedou declarada a obra de especial interese, agora propoñemos recoñecer unha bonificación do 95% da cota do imposto para que a Universidade da Coruña poda construir este edificio de investigación e innovación na industria en Ferrol. É outro paso máis para poñer Ferrol no mapa e un exemplo de como se pode traballar xuntos para avanzar. Quero pensar que haberá unanimidade neste punto, así que, pois hai algo que hai que celebrar. Hai tempo, pero, non quero estenderme. Quero acabar con unha frase que xa saben que eu son aficionada. Si quieres ir rápido, camina solo, e si quieres llegar lejos, ve acompañado. Moitas grazas. Moitas grazas, señora Sanjurjo. Señor Suárez. Gracias. Eso que é Confucio. Bueno, creo que esta proposta, dende logo, moi positivo que para a cidade de Ferrol se vea desenvolver ese tipo de infraestructura,
que o Concello se saquen de cooperar coa campus de Ferrol, dende logo que é algo que debemos celebrar, algo que se fixo durante todos os mandatos, a relación cordial entre Universidade e Concello sempre deu lugar a que pues, o campus ocupe un lugar primordial na cidade de Ferrol. Creo que aproveitando que se trae esta proposta tamén pues, aproveitamos para instar a que estas propostas sexan traídas aos plenos cando beneficien as entidades públicas, non como no anterior pleno que a unha entidade privada se lle otorgou o mesmo beneficio cando vai obter un rendemento económico polo seu desenvolvemento, falo da cidade deportiva de Mandía. Tamén aproveito este punto para falar dúas pinceladas da universidade. A primeira, que fagan todo o posible para que o edificio de Serantes quede máis públicas e que sexa destinado aos servizos sociosanitarios, que creo que fan moita falta nesta cidade, aproveitando que falamos de universidade, e tamén que a Xunta de Galicia pues, que deixe a guerra política que está a desenvolver contra o campus da Coruña, contra por motivacións políticas e que vemos con vergoña como repetidamente sean declaracións institucionais dende a Xunta de Galicia criticando o papel e a xestión da Universidade da Coruña. Nada máis, gracias. Moitas grazas. Señor Rivas. Grazas, señor Rei. Ben, eu únicamente comentar un par de cousas. Primeira, eu creo que esta proposta que xa se debatiu en este pleno anteriormente ven a justificar a posibilidade de que as administracións locais poidan establecer relacións de colaboración entre elas, neste caso a unificación dun tributo á universidade. E ven a evidenciar outra realidade que hai no Concello de Ferrol e é que, sin pasar por este pleno e sin que haxa ningún tipo de colaboración, hai outras administracións públicas en esta cidade que non é que teñan un 95, teñen un 100%, tipo Autoridade Portuaria ou tipo Ministerio de Defensa. Con isto, o que quero decir é que decisións como esta, que están totalmente xustificadas, poñen en evidencia a situación de xerarquía que ten esta administración local respecto de outras entidades públicas que non queren e non teñen ningún interese nin por parte deste Concello gobernado polo Partido Popular nin por parte delas mesmas de establecer unha relación de cordialidade e cooperación co Concello de Ferrol tal e como se pretende reflectir nunha proposta como esta que desde o Bloque Nacionalista Galego xa anunciamos cando fora o debate inicial que nos parecía correcta e adecuada para unha cidade como de Ferrol. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Rivas. Señor Mato. Moitas grazas, señor alcalde. Bueno, pois non sei se vai vostede rematar con algunha fraseciña das súas, señora Sanjurjo, este debate, pero sí que me gustaría empezar por decir que me alegra que vostede hoxe poda ser quen de ver a diferencia que hai entre darlle unha axuda que está totalmente motivada e xustificada para un dos piares de desenvolvemento económico e social desta cidade como a universidade, unha universidade pública, Campus de Ferrol, que leva moitos anos xa desenvolvendo o seu traballo, formando dun xeito excelente a moitos profesionales e a moitas profesionales pois na cidade de Ferrol e como hoxe nós, como grupo político que defendemos, sabe, o ensino público, as universidades públicas, hoxe imos votar favorablemente a esta bonificación. Creo que non ten nada que ver con que, por moito que vostedes insistan, se podan dar bonificacións con carácter privativo a outras entidades, baixa fórmula que legalmente sexa millor. Señora Sanjurjo, que vostede outro día decía que non acompañamos a cidade, non, mire, nos diferenciamos moito o que é público e o que non o é. E para nós é fundamental que se desenvolvan políticas que promovan pois, primeiro, o desenvolvemento económico da cidade de Ferrol, segundo, a formación e o prestixio do ensino público nesta cidade, e terceiro, que acompañen a ese movimento
que non pode ser de outra maneira, non? Como é a investigación e a ciencia para desenvolver políticas tamén de carácter industrial, non? E creo que esta é unha boa nova. Por certo, falando deste tipo de bonificacións, lembrarlle que vostedes o que fixeron o primeiro día que chegaron aquí foi bonificar tamén co IBI, cos tributos, a Xunta de Galicia en relación co área sanitaria e todos os desenvolvementos que se fan por parte do Sergas na cidade de Ferrol. Lembran vostedes que sempre fan referencia, non, a que por parte do Estado nunca esta cidade estivo ben tratada. Eu considero que efectivamente esta cidade nunca estuvo ben tratada por parte das administracións públicas en xeral, pero non entendo as diferencias que hai entre unhas administracións e outras. Creo que o que vale para unha vale para todas. E, dende logo, creo que tamén deberían de ter vostedes esa sensibilidade cando vostedes incrementan as taxas de xeito lineal a todas as persoas, como, por exemplo, foi cando vostedes o fixeron en relación coa auga. Creo que non todo é o mesmo. Creo que a súa política fiscal vai nunha dirección que sempre vai en contra daqueles que máis o precisan. Neste caso non, señora Sanjurjo, neste caso creo que esa bonificación está xustificada e por iso nos imos a votar favorablemente. Pero lembrarlle que non é o mismo, por moito que sexa escondido ou vaya detrás de entidades en ánimo de lucro, otorgarlle axudas de carácter público e mesmo vender patrimonio público que estaba destinado a outros usos a entidades sen ánimo de lucro privativas, vinculadas a entidades privadas, que facer unha aposta de carácter estratégico por mellorar a nosa universidade pública. Creo que non hai ninguna comparación. Máis nada, moitas grazas. Moitas grazas, señor Mato, señora Sanjurjo. Moitas grazas, señor alcalde. Bueno, señor Rivas, estamos no punto 9. Tardou vostede 9 puntos en falar do Ministerio de Defensa e da Autoridade Portuaria. Mellora adecuadamente. Señor Mato, este proxecto vai financiado un 100% pola Xunta de Galicia, así que, en fin, non se poña ningunha medalla porque vai, insisto, un 100% financiado pola Xunta de Galicia. Bueno, non temos moito máis que engadir, celebrar a unanimidade, como non podería ser doutro xeito, nun tema de cidade tan importante, non? Como dixen antes, é un paso máis para poñer Ferrol no mapa. Ferrol non pode perder ningunha oportunidade e temos que aproveitalas todas e cada unha delas oportunidades que se nos presentan. E a contribución á construción deste edificio de investigación e innovación da industria na nosa cidade é unha excelente noticia que servirá para fortalecer e apoiar o proxecto de cidade no que xa estamos, contribuindo á creación de emprego, á igualdade de oportunidades, ao aumento da poboación e ao rexuvenecemento da nosa cidade. Queda moito traballo por facer, pero estamos no bo camiño. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Mato. Moitas grazas, señor. Perdón, señor Rivas. Grazas, señor Rey. Mire, señora Sanjurjo, sabe cal é o problema de que o Bloque Nacionalista Galego fale no punto 9 do Ministerio de Defensa e Autoridade Portuaria? Que vostede non o fai ni no 1, ni no 9, ni no 18. E ese é o problema. O problema non é que vostedes traia unha bonificación de 95% á universidade que pase por este pleno ou outras entidades. O problema son aquelas bonificacións que vostedes, co seu silencio cómplice, non traen nin a este pleno. Aquelas bonificacións implícitas que vostedes calan e silencian de maneira recurrente e permanente e que supón un furado de ingresos en esta cidade de maneira permanente durante décadas. O problema son os millóns de euros que os veciños e veciñas desta cidade deixaron de cobrar porque vostedes asinten coa cabeza cando non o agachan e rinden pleitesía o feito de que entidades públicas non contribúan como facemos outros veciños e veciñas desta cidade, administracións e entidades privadas e públicas no Concello de Ferrol. E o problema é que encima vostede, que non fala desto nunca, non quere nin oír falar dun dos principais problemas que ten esta cidade, que é a falla de ingresos e a falta de colaboración
de entidades como a Administración Estatal, como o Ministerio de Defensa e Autoridade Portuaria. Ese é o problema. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Rivas. Señor Mato. Moitas grazas, señor alcalde. Pois nada, señora Sanjurjo, eu, mire, non estaba no espírito do meu grupo poñerse ningunha medalla, pero tampouco se poña vostede, fago favor, porque senón, a mí o que me restaría é decirlle que ten que vostede ocupar o lugar que lle corresponde, mellor dito o señor alcalde, decir, aquí hai moitas cousas que hai que reclamar ás administracións públicas, con este espírito que vostede ten de promover o desenvolvemento da nosa industria en Ferrol, eu lle pediría que lle lembrara ao señor alcalde que se vai a hacer co chan industrial. Eu sei o que fixeron vostedes co chan industrial. O chan industrial que estaba previsto, pues cambiaron rapidamente entre vostedes e a xunta normativa, aquelo que prometían non o cumpliron, seguramente, porque eso sí que o verifiquei con os informes correspondentes que garantan a legalidade, supoño que vostedes decidiron que era moito mellor facer unha cidade deportiva. Pero lle digo, insista vostede, reclame vostede o que queda por facer, Quedan moitos servicios públicos por que dotar de persoal. Faga vostede o mesmo co ensino primario e coa secundaria, que hai moitas necesidades nesta cidade, Reclame vostede, xogue o seu papel, reclamando a Xunta de Galicia o que todavía ten que facer. Por certo, está financiada 100% por parte da Xunta de Galicia, que é competente, con fondos transferidos do Estado de axudas europeas, señora Sanjurjo. Mais nada, moitas grazas. Moitas grazas, señor Mato. Turno breve de peche, señora Sanjurjo. Pois moi brevemente, non contestarlle, señor Rivas, non ten vostede que justificarse. Pensei que vostede había avanzado algo no seu discurso, pero bueno, gracias por aclararme que só foi un espejismo. Señor Mato, lle repito que lle dixen antes, este proxecto vai financiado o 100% pola Xunta de Galicia. Bueno, agora que Ferrol, tras tantas décadas, non, pois por fin empeza a ganar población, é tempo de seguir avanzando. Moitas gracias. Moitas grazas. Imos a votar entón a proposta. Votos a favor. Unanimidade. A proposta é aprobada por unanimidade. Punto 10. Dar conta da aprobación pola Xunta de Goberno Local de 13 de outubro de 2025 da adenda para a prórroga do convenio de colaboración entre o Concello de Ferrol e a xestora de concertos para a liquidación e recadación tributarias das contribucións especiais para o establecemento, a mellora e a ampliación do servicio de extinción de incendios. Señora Sanjurjo. Moitas grazas, señor alcalde. As contribucións especiais, vou ser breve, constitúen un ingreso afectado e deben destinarse únicamente a sufragar os gastos da obra ou do servizo para o que se exixiron. A porcentaxe do 90% quedou fixada nos acordos plenarios de aprobación dos orzamentos municipais, polo que o Concello só ten que aportar o 10% dos fondos restantes para a inversión dos importes destinados aos investimentos. Este convenio se aprobou con efectos a partir do 1 de xaneiro do ano 2022, ten un plazo de vixencia de 4 anos, polo que vence o 31 de decembre deste ano. Pode ser prorrogado unha soa vez e ata un máximo de 4 anos adicionais, polo acordo unánime das partes. Ten que ser formalizado antes da finalización do seu plazo de vixencia, polo que traemos hoxe a este pleno a dar conta de que aprobamos a prórroga en tempo e forma para poder beneficiarnos pois 4 anos máis, non? Que é, como dixen antes, o máximo permitido. Estas contribucións especiais son para mellora e ampliación do servicio de extinción de incendios. É necesaria e oportuna a prórroga deste convenio de xeito que facilita a liquidación e a recadación da contribución dos servizos. Cabe sinalar
que non houbo ao longo destes 4 anos ningunha incidencia a resaltar. E establecemos na adenda de prórroga que o resto do contido do convenio queda inalterado e vixente nos mesmos termos. Importante tamén sinalar que esta prórroga non supón ningún custo ni ningún gasto económico. Queda vixente, polo tanto, ata o 31 de decembro do ano 2029. Moitas grazas. Muchas gracias, señora Sanjurjo. Señor Suárez. Gracias. Bueno, vou facer unha intervención que vale para os puntos de C11, que podrían perfectamente tratarse de forma conxunta, xa que son o mesmo. Bueno, está moi ben a prórroga e que haxa 270.651 euros para a mellora do servizo de bombeiros, pero eu convido a todos os aquí presentes, os que non están a ver dende as súas casas, a que entren na rede social máis popular de Ferrol, que é Facebook, raro tamén, pero bueno, e que vexan a páxina Bombeiros Ferrol, que é xestionada por bombeiros, non sei exactamente quen está detrás dela, nin se son moitos, poucos, pero obviamente son bombeiros de Ferrol, son bombeiros de Ferrol. E ali o que se relatan son feitos, non contos, son feitos. E o que se relata é que hai unha comisión de compras integrada dentro do Servizo de Bombeiros que fai propostas para investir estes cartos a que non se lle atende. E que o número de persoas para establecer un turno pasaron de 9 persoas a 7 persoas. E que no servizo que teñan que ter un plan propio de prevención para o seu parque non o teñen. Entón, está moi ben que no papel teñamos aquí esta adenda de prórroga, que teñamos unha partida disponible, pero que tamén hai que dicir que esa partida non se está a executar, ou cando menos non se está a executar debidamente, según relatan os propios bombeiros, non algo que me estea a inventar eu. Por lo tanto, creo que compre é aplicarse na xestión dos cartos que veñen de Unespa, ou antiga Unespa, deste convenio, e que melloren o servizo de extinción de incendios municipal, que creo que deberemos estar todos orgullosos do que traballan cos medios os que dispoñen. Nada máis e grazas. Moitas grazas, señor Suárez. Señor Montero. Grazas, señor alcalde. Boa tarde a todos e a todas. Nada, brevemente, señora Sanjurjo, antes se pilla a un mentireiro que a un coxo, en este caso unha mentireira, non? E que vir vostede presumir de ter tantos funcionarios, home, no mismo escrito pon, no punto segundo pon do informe, toda vez que a falta de recursos, no, o informe pon, toda vez que a falta de recursos humanos existe na área de ingresos do Concello de Ferrol, dificultaría moito a súa realización por medios propios. Tantos funcionarios non deben de ter, non? Aquí no informe ben escrito non creo que teñan tantos funcionarios, pero non é nesto, en todos os departamentos fan o mesmo. En todos os departamentos os teñen valeiros. Home, e vostedes teñen moita responsabilidade. O señor Rei Varela dos últimos 15 anos, 7 anos foi alcalde. Quero dicir, o máximo responsable de desmantelar o Concello é o señor Rei Varela. A mellor non o único, pero sí o máximo responsable. Entón, non sei se vostedes confunden funcionarios con xente asignada a dedo, que vostedes teñen, pero de funcionarios nada, Nada máis e grazas. Moitas grazas, señor Montero. Señor Costolla. Sí, moitas gracias, señor alcalde. A miña intervención é tamén única para os dos puntos, que un pouco o mismo, non? Nos, pois bueno, simplemente decir que estamos moi a favor da proposta, tanto do punto 10 como do punto 11, estamos moi a favor porque tanto como que é nosa, e que se fixo no mandato anterior, tanto este convenio como empezar a aplicalo. Menos mal porque foi gracias a nós que ahora os bombeiros poden dispoñer deste diñeiro, porque senón antes, igual que pasaba na anterior etapa do señor alcalde, pois estes cartos iban á conta xeral e seguramente terminaran nas mans de algún banco para pagar débeda en lugar de ir para os bombeiros. Dende logo, bueno, pois tamén nos parece moi ben que se traia, que se aprobe,
porque ao ritmo que van vostedes, pois esta pois casi será a primeira o proxecto que execute o próximo goberno que será socialista nesta cidade, porque ao ritmo que van, miren vostedes, acaban ahora mesmo no 2025 de executar o que aprobamos no 2023 neste mismo punto. E o que aprobamos o ano pasado, no 2024, é que non saben nin como está. Non saben en que trámite está. Preguntouse en comisión, non supo responder nin a concelleira de Facenda, nin o concelleiro de Contratación, nin a concelleira de Seguridade, de si estas contribucións especiais aprobadas no 2024 pois estaban adxudicadas ou non estaban adxudicadas. Vostede o que dixo textualmente foi que unhas cousas iban mellor e outras cousas iban peor. Bueno, pois moi ben. Polo tanto, nada máis que decir neste punto, obviamente adiantar o noso voto favorable. Moitas grazas, señora Sanjurjo. Moitas grazas, señor alcalde. Bueno, pois, como dixeron os voceiros, pois, se queren xa podemos tratar xuntos, non, estes dous puntos. Bueno, simplemente decir unhas poucas palabras. Bueno, señor Suárez, non é a páxina oficial de Bombeiros. Teña cuidado coas súas informacións. E, bueno, en todo caso, é moi pouco serio, nós non vimos aquí un pleno municipal, non está para falar de comentarios do Facebook. En fin, bueno, todo o mundo necesita o seu minuto de gloria algunha vez na vida, señor Costolla, e vostede non é unha excepción. De feito, casi lle arranca o micrófono ao señor Suárez. Hasta fixe un chiste, que, bueno, ten sorte de que o señor Mato non este agora aquí, que levantouse un momentiño, porque acaba de decir o señor Mato que aquí non se viñan a contar chistes, pero, bueno, non o escoitou, queda entre nosotros, aprobamos en tempo e forma coa anticipación necesaria e prudente 2 meses de antelación antes do vencemento este convenio. Somos un goberno serio e responsable e apoiamos as iniciativas do goberno anteriores, sempre e cando sexan beneficiosas para a nosa cidade. Lamentamos que non existan máis proxectos ou convenios que poidamos apoiar, porque sen ningún tipo de dúbida os apoiaríamos se existiran. En fin, les invitamos a tomar exemplo e remar, como lles pedimos sempre, todos xuntos por Ferrol. Moitas gracias. Moitas grazas, señora Sanjurjo. Xa está, non? Aí. Moi ben, señor Suárez. Bueno, aclarar que eu non dixen en ningún momento que fora a páxina oficial dos bombeiros. Digo que a xestionan bombeiros, que é evidente que xestionan bombeiros. Non sei quen é, pero xestionan bombeiros de Ferrol, dan conta de todas as actuacións que fan e todo o mundo o pode ver. Non sei por que está censurado ver Facebook agora. Entendo que é un pouco arcaico, pero a xente segue utilizando Facebook. Creo que, ademais, se falamos de frivolidades que se di neste pleno, vostede ten a medalla de ouro, porque o citar a Pedro Sánchez, atacar a oposición con que se son asesores de Diputación, que se son non sei que se non sei canto, vostede é a primeira en facelo. A primeira. Nada máis. Moitas grazas, señor Suárez, foi breve. Señor Costolla. Bueno, pois, señora Sanjurjo, eu non máis que decirlle que, mire, eu o sinto, pero non nos vai a calar, vou intervir as veces que me correspondan, en os términos que me corresponda, porque, mire, somos unha agrupación política, o Partido Socialista, e temos exactamente o mismo dereito que vostedes a sentarnos aquí, a intervir, igual que interveñen vostedes. Eu tamén entendo a súa frustración. Entendo que este frustrada, claro, por eso ten ese tono, por eso ten ese carácter, sobre todo nos plenos, porque somos unha agrupación política cos nosos dereitos, dos cales vostede non pode menoscabar. Claro, non somos ningunha asociación deportiva, nin cultural, nin ningunha asociación vecinal que teña algunha subvención nominativa que se lle poida quitar. Non nos somos. E tampouco somos
funcionarios, non somos funcionarios nin funcionarias os que se lles poida abrir un expediente porque se din cousas contrarias ao que se quere oír dentro do goberno. Claro, non nos somos. Somos o Partido Socialista, unha agrupación política que ten todo o dereito a intervir como crea oportuno neste pleno, exactamente igual que fai vostede. Exactamente igual, pero con máis educación, eso sí. Dende logo, xa digo, entendo a súa frustración e por iso sempre, bueno, pois eu o lamento, pero entendo de verdade as súas pataletas cada mes neste pleno e que sempre queira baixar ao barro para nas súas intervencións, pero aí, señora Sanjurjo, dende logo ao Grupo Socialista non o vai a topar. Moitas gracias. Moitas grazas, pois votamos da conta, punto 10, e votamos o punto 11, se lles parece. Votos a favor. En contra, abstencións. A proposta é aprobada por 22 votos a favor e 3 abstencións. Pasamos ao punto 12. Punto 12, moción do Grupo Municipal Socialista sobre o mantemento dos espazos culturais da cidade. Teatro Jofre, Auditorio e Torrente Ballester. Polo grupo propoñente ten a palabra a señora do Pico. Boas tardes a todos e todas. Moitas grazas, señor alcalde. Señor Ponte, antes de coñecer a súa resposta, quero agradecer, que sei que me vai contestar cun tono educado, cun tono cordial, cando teña un momento, por favor, facilítelle a señora Sanjurjo algo de bibliografía, porque se lle están acabando as citas do Taco Mirga. Ben, agora procedemos, se lle parece. Temos en Ferrol 3 importantes edificios culturais. O Centro Torrente Ballester, que se ubica no antigo Hospital de Caridade de Ferrol, inaugurado no ano 1993, que é o foco de difusión das artes plásticas e futura sede do Museo de Ferrol. O Teatro Jofre, que é un dos edificios máis representativos da cidade, espazo cultural emblemático, inaugurado no ano 1892 e adquirido, despois de moitos avatares, polo Concello de Ferrol en 1994, que reabriu ao público en decembro de 2005. É o Auditorio Municipal, última incorporación ao patrimonio arquitectónico cultural da cidade, que é un moderno edificio de 7.000 metros cadrados cunha magnífica acústica, inaugurado en marzo de 2014. Os edificios dedicados á cultura necesitan un mantemento permanente, pero o certo é que na actualidade todos eles presentan deficiencias importantes. O Centro Torrente Ballester, bueno, aínda que supoño que de cara a que se constitúa a sede do primeiro Museo de Ferrol de cara ao verano, estarán ustedes levando a cabo pois unha serie de actividades e de actuacións, pero dende a nosa visión queremos aportar tamén, se non lle parece mal, que, bueno, é fundamental arranxar as sillas de madeira que se utilizan para os actos no patio, a renovación das butacas da capela é algo urxente. O señor alcalde no seu día, no aniversario de Segura Torrella, anunciou no centro Carballo Calero que se ían renovar todas as butacas. Nos pensamos que tamén é importante que no Torrente se faga, porque é un contedor municipal e cultural moi importante, con unha actividade frecuente. E por outra banda, tamén é urxente a renovación de, bueno, a iluminación, mellora de iluminación exterior, que se pasou vostede por ali algunha tarde ou pola noite, non é suficiente. Pensamos que non se ve ben o edificio. Tamén deixamos nos sobre a mesa, cando no anterior mandato, a ampliación do equipamento de almacenaxe de obras, sobre todo de cara a previsión do museo futuro, vale? Entón, creo que isto non sei se se está a facer ou non, pero que o teña en conta para que se poda levar a cabo.
En canto ao Teatro Jofre, sabe vostede tamén como a min que hai que arranxar a cuberta, porque a terraza provoca filtracións, inutilizan os camerinos do terceiro piso, provocan humidades, eso leva consigo todos os desconchón de pintura. Hai que cambiar tamén, como vostede sabe tamén perfectamente, a porta de acceso a persoas con mobilidade reducida, que está enganchada con as cadeas e demais. En fin, a parte externa tamén ten moitas outras deficiencias. No auditorio temos unha losa desprendida da fachada dende hai polo menos 3 anos e unha cristaleira delantera rota. Sí, ali arriba. Vese ben, señor? Moito máis de 3 anos? Sí. Bueno, non sei. Bueno, tanto ten. A cristaleira... Non pode ser que se me acabe o tempo. Non pode ser. Non pode ser. Non pode ser. Non pode ser. Bueno, queda para rato, pero bueno, sígolo. Despois, houve un defecto nas escaleiras do segundo piso, que tamén se solucionou de maneira un pouco, creo que provisional, non o sei, non deron conta de como quedou eso. En todo caso, a carta de presentación de moitos destes espazos culturais son pingueiras, desconchados, cristaleiras rotas, grafitis e deficiencias, como digo, na acceso de persoas con mobilidade reducida. Un plan de mantemento dos edificios públicos evitaría todo este tipo de situacións, ademais da mala imaxe das nosas infraestructuras culturais ao público que a utiliza. De momento, máis nada, continuamos. Grazas. Moitas gracias por Ferrol en Común. Ten a palabra o señor Suárez. Moitas grazas. Bueno, o Departamento de Cultura é como o cativo da casa, que non se lle presta moita atención. Para a nosa cultura, dende logo, sempre foi e sempre vai ser fundamental, porque creo que unha sociedade que non ten unha oferta cultural tanto no contido como nos contedores importante, abundante e plural, pois non vai ser nunca unha sociedade diversa. Evidentemente, para iso fan falta moitos recursos, os que por algún momento gobernamos a cidade sabemos que eses recursos son limitados e sempre se priorizan outras áreas onde podemos facer actuacións máis vistosas ou que teñan máis rendibilidade electoral e nos esquecemos do importante que a veces queda sometido a urxente. É evidente que o Departamento de Cultura ten unha crise estrutural dende que non está con nós o técnico de cultura. Creo que agora mesmo está todo cedido a unha empresa privada que xestiona todos os centros culturais da cidade, que é a que decide un pouco guía sobre a programación, que guía un pouco a oferta cultural que se dá na cidade de Ferrol, e que eso en consecuencia degrada un pouco o que tiña que ser un pilar fundamental das políticas municipais. Creo que formando parte dunha oferta de emprego público se están a priorizar outras prazas que se consideran máis importantes que o técnico de cultura e nos apremiamos a urxencia da súa convocatoria do exame para poder terlo canto antes dentro da estrutura municipal. E, por outra banda, tamén convidamos a retomar eso que está agora mesmo nun caixón, que foi un plan estratégico de cultura que se desenvolveu no mandato anterior polo señor Golpe, que tivo un período de achegas por parte dos grupos municipais que nunca máis se soubo del. Precisamente nese plan estratégico se falaba das infraestructuras, se falaba dunhas cantidades millonarias, que supoño que foi o principal motivo para esquecelo, que falaban precisamente do mantemento dos centros da cidade. Nos imos votar a favor da moción, entendemos as dificultades, pero creemos que en política todo cuestións de prioridades e tratar de subir un pouco os escalóns para intentar ter un área máis importante dentro da estrutura municipal. Nada máis, grazas. Moitas gracias, señor Suárez. Por parte do BNG, ten a palabra a señora López González. Moitas grazas, moi boa tarde, noite a todos e todas. Bueno, non quero comezar a dar datos de importancia destes espacios culturais, sobre todo do Teatro Jofre, que poderíamos estar falando durante moitos minutos. Pero dende o noso grupo cremos que cuidar o noso patrimonio ten que ser o máis importante para sabernos situar. En esta cidade o patrimonio cultural en clave de edificación é moi variada,
pero parece que non se lle dá a importancia que merece, segundo podemos ver no deterioro constante que sofren os edificios, e máis cando son de titularidade municipal. En moitas comisións, como a de Cultura, fálase das deficiencias e dos amaños urxentes que necesitan estes espacios. Pero polo de agora nada se ten feito. Teñen vostedes orzamentos todos os anos, pero para os espazos culturais como se non os tiveran, porque o investimento deles é escaso non, o seguinte. Polo que vemos necesario que presten atención a estes edificios, tal e como propón a moción do Grupo Socialista. Moitas grazas. Moitas gracias, señora López. Por parte do Goberno ten a palabra o concelleiro de Cultura. Boas tardes, señor Tenente Alcalde. Boas tardes, compañeiras e compañeiros e personas que siguen este pleno. Teño que empezar por recoñecer que teño unha doble visión desta moción. Por un lado, o que acabo de escoitar dos voceiros, sobre todo da voceira socialista, que é quen presenta a moción, que nuns términos moi normales e moi adecuados. Pero, por outro lado, teño a mala configuración mental do texto que recibimos cando presentaron a moción por escrito, non? Porque teño que recoñecer que cando iba lendo o texto da moción presentada por o Grupo Socialista estaba bastante de acordo con cada párrafo do texto. Pero ao chegar ao último párrafo, surdiu en min isto que estou dicindo, unha especie de desacougo, non? Porque leo textualmente, di que o deterioro dos mesmos, os edificios culturais, evidencian a incuria e o deslexo que saben sendo habitual neste goberno municipal pola cultura. Eu creo que isto non se pode dicir así, desta maneira tan categórica e tan peyorativa, non? Pareceme a min. Sobre todo porque penso que non é verdade. Polo menos é unha verdade, non é unha verdade incontestable. A este goberno, como a todos os gobernos anteriores, imagino, interesa a cultura. Aí está a programación cultural e as actividades que organizamos fora da programación, que durante o curso lectivo salen a unha media de 4 por semana, contando tamén o Centro Cívico de Caranza e o Centro Cultural Carballo Calero. Gustaríanos ampliar as actividades, ter un taller municipal, recuperar o taller municipal de gravado, por exemplo, un taller de cerámica, unha escola municipal de música, unha banda municipal cos músicos necesarios. Que máis quixéramos? Pero o presuposto non é de goma e non se pode estirar, menos aínda nun momento como este, con tantos proxectos urbanísticos en marcha. Pero volvendo á lectura do texto da moción, é certo que hai deficiencias nos edificios culturais do concello. E este recoñecemento é unha especie de autocrítica tamén a nós mesmos. Pero de inmediato teño que añadir que tantas deficiencias que hai que arranxar hoxe porque hubo moi pouco mantemento nestes últimos anos. Eu busquei información das obras de reformas que se fixeron nos 3 centros culturais ata hoxe e encontro que no Auditorio Jofre e Torrente Ballester pasou o seguinte. No 2013, que gobernaba o señor Rei, hai unha reforma no exterior do Torrente Ballester por 200.000 euros. Despois hai un extenso deserto en que non se fai nada hasta o ano 2022, en que se limpian os canelóns do Torrente Ballester e cómpranse bombillas para a iluminación das salas. No 2025 tamén volve a haber outro recorrido sin nada, e no 2025, en febreiro, rehabilitamos a coberta do patio do Torrente Ballester que costou 48.000 euros. No 2025 aprobouse un proxecto para licitar obras de reformas
e cambios na cuberta do Torrente Ballester por 500.000 euros, que é o que vamos a necesitar para habilitar o museo. E aínda que non os citan ustedes, eu digo que a reforma que se fixo no Carballo Calero e que está na fase final de contratación é de 400.000 euros. E as reformas no Centro Cívico de Caranza, adxudicadas ás obras, son de 500.000 euros. Entonces, bueno, non só o continente, sino tamén o contido. Equipamos eses centros con distintas compras de material. Un dimmer para o Jofre, que é un aparato regulador da iluminación. Un aparato no Jofre tamén que convirte o sentido analóxico en digital, de 15.000 euros. En xulio, a reparación da bomba de calor, 7.199 euros. E un contrato maior de 50.000, traído dos fondos europeos, para unha mesa de sonido, un proxector de vídeo no Jofre. Por todo eso, concordamos con ustedes totalmente en que hai que arreglar deficiencias e lograr un mantemento adecuado á dignidade dos nosos espacios culturais. Pero isto é justamente o que estamos a facer, como acabo de decir. Polo tanto, non imos apoiar esta moción, porque agora mesmo resulta improcedente, xa que estamos traballando neste momento, neste tema, sin máis, sin necesidade de unha moción. Moitas grazas. Moitas gracias, señor Ponte. Por parte do propoñente, ten a palabra a señora do Pico Malde. Moitas grazas, señor Tenente Alcalde. Concelleiro, alégrame moito que lle disgustara o último párrafo. Alégrome moito. Leo. Evitaría o deterioro actual dos mesmos, evidenciando a incuria e o desleixo que xa ven sendo habitual neste goberno municipal pola cultura. Son palabras textuais dunha concelleira do Partido Popular no anterior mandato ante unha situación similar. Claro, entendo. Foi a propósito. O desleixo pola cultura non vai tanto na súa actitude, en como vostede dirixa o Departamento de Cultura, senón neses escasos orzamentos que se lle adican á cultura, un 2%. É unha pena, unha vergoña. Con eso non se pode xestionar a cultura dunha cidade. Por outra banda, teñolle que afear, señor Ponte, que vostedes perderon unha subvención do 2% cultural, na que pediron unha obra menor para o Jofre, que nin sequera entrou, foi rexeitada, cando vostedes, nese programa que moviliza 80 millóns de euros, podían ter feito unha proposta de reforma do teatro integral. É certo que estas obras requiren cartos, pero temos a Xunta. A Xunta anunciou hai uns meses que ia comprar o que compraba, o que está en procedimento, non sei, o edificio de Ucha, da Rúa Real Dolores, para facer aí outra sede do museo. Eu non dubido que seña importante, pero importante tamén é manter o que temos, manter o noso. Creo que, que é unha incoherencia destinar tan pouco orzamento para a xestión cultural e, por outra banda, querer convertir o Torrente Ballester, que ten tantas carencias, como vostede sabe, que ese arranxo que se fixo de 45.000 euros foi porque era apremiante a exposición de Torrente Ballester, que chovía, que tiñamos a auga con cubos recollendo todo e con mantas para que non chegase a auga ás salas de exposición, foi un parche. Pero que aínda non se fixo nada máis. Estará en progreso, pero non se fixo. Estará en licitación, non o sei. Entón, señor Ponte, creemos que a nosa proposta de ter un estudo valorado das deficiencias e que ese estudo permita facer un diagnóstico dos estados dos edificios, identificar as necesidades de reparación e de intervención, non é nada negativo, ao revés. Pero, xa vexo que non coincidimos na perspectiva. Mais nada, moitas grazas. Moitas gracias, señora do Pico. Ferrol en común polo bloque. Sí, señora López, ten vostede a palabra. Moitas grazas. O presuposto non é de goma, claro que non, pero tampouco se pode permitir o que vostede acaba de dicir, non de xeito literal, que
que como neste goberno hai moita efervescencia urbanística, a cultura ten que deixarse ao lado. O primeiro nunha cidade ten que ser saber manter o que hai, non querer deixar a pegada ao xeito do ladrillazo. Pero iso é o que vostedes publicitan e o que lles interesa neste goberno. Moitas grazas. Moitas gracias, señora López. Por parte do Goberno, vai tomar a palabra, concelleiro. Ten a palabra. Bueno, pues decir que efectivamente hai puntos desta moción que como non vamos a compartir. O que pasa que o cuarto punto, por exemplo, presentaron un cronograma de actuacións antes de fin de ano que se reflicta nos presupostos de 2026 e que non é imposible, totalmente imposible. Estou de acordo que o presuposto de cultura está moi por debaixo do que debería estar. A recomendación que fai a Unión Europea, se non me equivoco, é que o presuposto de cultura debe estar entre o 5,5% e o 10% do presuposto xeral. Aquí non chegamos a eso, evidentemente. Eu tamén concordo en que este presuposto hai que subilo, hai que melloralo. Moitas gracias. Moitas grazas, señor Ponte. Señora do Pico. Se lle parece, concelleiro, poderíamos obviar o punto cuarto e votar os outros tres a favor, non sei. A proposta do punto cuarto era precisamente para que se pudese incluir ese novo presuposto xa para cara ao ano que ven e facer esas intervencións, pero bueno, non sei se lle parece descabellado votar a favor as outras. Mais nada, moitas grazas. Moitas grazas. Sí, se pode facer a Podese facer isto. Por mí non hai ningún problema. Repito que ese choque co que empecé o discurso foi porque desconocía o precedente, non? Chocoume a frase, o sea, claro, é unha cousa que non entendía ben, lógicamente. Señora do Pico. Pepe. Sí. Entendo que lle parecese, bueno, chocante, verdad? Pero despois do que estamos aguantando deste lado por parte de algún dos seus compañeiros, isto é moi suave, señor Ponte. Moitas grazas. Puntos 1, 2 e 3, votos a favor. En contra. Abstencións, todos a favor. Moi ben. E punto 4, votos a favor. En contra. Os puntos 1, 2 e 3 están aprobados por unanimidade e o punto 4 é rexeitado por 13 votos en contra. Seguinte punto, señor secretario. Punto 13, moción do Grupo Municipal Socialista en relación coa creación dunha empresa municipal de vivenda. Señor Mato, ten a palabra. Moitas gracias, señor alcalde. Bueno, pois é ben sabido por parte de todos, non? Que o acceso á vivenda digna e a precio asumible estáse a converter nun dos principais retos que hai nesta sociedade. A dificultade para poder acceder a esa vivenda ten moito que ver coa desigualdade que se está a xerar pois nestes últimos tempos e que afecta dun xeito moi particular a mocidade, non? Ven os mozos e mozas, ven limitado o seu proxecto de vida, moitas dificultades para emanciparse. A verdade é que en Ferrol agora, que digamos os datos de emprego non parece que acompañan, creo que é significativo pois poder acompañar ese movemento para que tamén pois eses mozos, esas mozas podanse emancipar nesta cidade e podan establecer a súa vida nestes barrios. E ademais tamén hai que suliñar
que Ferrol, a diferencia de moitas outras cidades, dispón de un patrimonio público moi relevante que se podería, de algún xeito, poñer en valor, poder ocupar regularmente, pois, renovar, rehabilitar vivendas que hoxe están baleiras, hai moita vivenda baleira na nosa cidade, facer políticas de rehabilitación moito máis intensivas das que se fan, actuando en barrios que xa non son cascos históricos, sino barrios que datan de hai 50, 60 anos, como pode ser o barrio do Inferniño ou o importante desenvolvemento que se podería facer tamén no barrio de Recimil, non? Nun proceso no que non todas as vivendas teñen ocupación, hai moita vivenda baleira, e poderíamos facer, se dispuxésemos dunha ferramenta áxil e eficaz, poder facer verdadeiramente pois un traballo que seguramente acompañaría pois esta dimensión de cidade que, bueno, pois no eido industrial e no eido do emprego parece que vai millorando día a día, non? Hai que lembrar que Recimil constitúe o maior parque público de vivenda en Ferrol, é un dos máis relevantes de Galicia e que, dende logo, tamén agora mesmo temos en ciernes o desenvolvemento de un barrio novo, non? No propio espacio do Sánchez Aguilera, non? Do que despois poderemos falar seguramente con maior tempo, non? Creo que precisamos, como tiveron moitas outras cidades, con moi bo resultado, unha ferramenta que nos permita, pois, precisamente desenvolver eses procesos de urbanización, poñer en valor o patrimonio público que temos, axudar a ter unha diagnose importante da vivenda, acelerar eses procesos de rehabilitación e incluso determinarnos dentro do ámbito das nosas competencias en función do planeamento como e onde se van a facer eses desenvolvementos de vivenda ou rehabilitar esa vivenda baleira, non? Eu creo que este Concello non debería de renunciar a traballar con todas as administracións da man. A verdade é que a min me sorprendeu que houbera noticias regulares, non, por parte do Instituto de Vivenda en relación con Sánchez Aguilera, e creo que temos que xogar un papel importante reivindicando e reclamando que eso se destine a uso ao que estaba previsto. Creo que esa é a nosa tarefa, creo que nese barrio de nova creación se pode habilitar moita vivenda xa non solamente para venda, sino tamén para alugueiro, e creo que, por eso, o que me gustaría propoñer é que houbera unha empresa municipal de vivenda, que esa empresa municipal de vivenda tivese ou asumise boa parte desas competencias que teño relatado e de algún xeito acompañar e desenvolver un modelo de cidade no que a vivenda non sexa un elemento que faga difícil que a xente máis nova se poda quedar a vivir en Ferrol. Máis nada e moitas grazas. Moitas grazas. Bueno, creo que a vivenda somos todos conscientes de que a principal preocupación da cidadanía, así o din todas as enquisas do CIS, de calquera instituto de investigación estatística, é que calquera persoa, precisamente en Ferrol, que quere acceder a unha vivenda, por exemplo, en réxime de alugueiro, pois veu como nos últimos anos pasou unha vivenda normal tipo a de 400 euros o mes a estar agora en 750, 800 euros, é dicir, que estamos a un ritmo de crecemento entre o 10 e o 15% anual, o que fai imposible para unha persoa nova que quere emprender unha vida independente, emancipada, con un salario mínimo interprofesional de 1.200 euros, pois destinar 700 a un aluguer, e os pagos de suministros de agua, luz, gas, pois ao final terá que comer na cociña económica, porque non dan os cartos para poder independizarse. Todos os que temos fillos nesa idade, pois sabemos as dificultades que supón sair de casa a día de hoxe, antes dos 30, 35 anos, o faz en solitario, cun posto de traballo tal e como está a día de hoxe, pois moi complicado. Por lo tanto, as medidas
que se deben tomar en materia de vivenda deben ir moito máis alá, ser moito máis ambiciosas. Nos estamos de acordo co contido desta moción. Creemos que dar nunha cidade que ten unha de cada 4 vivendas baleiras, que son 11.000 e pico ou 12.000 vivendas que están desocupadas, para favorecer que agora se fagan de forma espallada no barrio de Bertón unhas cantas decenas de vivendas novas, no Boial outro tanto, creo que non é o camiño a seguir. Eso favorece máis algún pelotazo que a solucionar un problema. Co número de vivendas baleiras que hai, creo que se deberían tomar medidas a amparo da lei, que a señora Sanjurjo di que non respetamos, pero de momento estamos en liberdade, eso debe ser porque ahora sí que respetamos. Pois a amparo da lei se pode gravar o IBI das vivendas que teñan os propietarios na súa propiedade en número superior a 4 que estean desocupadas por máis de 2 anos. Por lo tanto, eu invito a iniciar a avanzar nesa reforma fiscal que grave o IBI das vivendas baleiras. Tamén se poden tomar medidas que incentiven directamente o aluguer das persoas novas e propiciar a rehabilitación. Eu creo que falamos moito do Recimil como gran parque de vivendas municipal, que, emprendeu un camiño positivo, xa hai moitos anos da rehabilitación enerxética, creo que hai que seguir por aí, pero sempre nos esquecemos tamén do barrio de San Pablo. Eu pregunto de forma recurrente a Concelleira de Urbanismo por a súa inclusión como área de rehabilitación. Parece que case sempre está, pero non chega a estar nunca. Eu creo que ter unha experiencia piloto nun bloque de San Pablo mudaría xa con moito o barrio e incentivaría a súa rehabilitación. Creo que a día de hoxe os recursos dos que dispón o Concello son insuficientes para todas estas propostas tan ambiciosas que presenta o Grupo Socialista. Dende logo, a creación dunha empresa municipal é unha tarefa ardua, con moitas connotacións en base ás limitacións legais actuais, pero creo que na política o que temos que ser audaces, a través da audacia conseguir os obxectivos políticos, non meternos nas complicacións administrativas, senón, como digo, facer política en beneficio da xente e da nosa mocidade, porque estas crises esporádicas da vivenda xa sabemos o que deron lugar. Xa houve algunha no pasado, nos anos 90, un montón de xente tivo que buscar vivenda en Narón porque Ferrol non foi capaz de dar resposta ás demandas que teña a mocidade, que non queremos que volva a suceder algo así. Creo que os incentivos públicos deben estar en riba da mesa en cooperación con todas as administracións, como ben se dixo. Nada máis, gracias. Moitas grazas, señor Suárez. Señor Rivas. Grazas, señor Rei. Ben, eu creo que este é un debate importante. Creo, ademais, que non se circunscribe o que o Concello de Ferrol. Por eso, desde o Bloque Nacionalista Galego, alegrámonos de que por parte do Partido Socialista se sume algunhas outras iniciativas que temos presentado desde o BNG en este mandato e en mandatos anteriores, e penso que deberíamos dar este debate cunha certa concreción. Digo isto porque hai algúns aspectos sobre os cales a incidencia fundamental non é da administración local, sino que quen ten que tomar decisións é fundamentalmente a administración autonómica, pero hai algunhas cousas que sí podemos facer desde o ámbito local. En primeiro lugar, no que ten que ver co marco normativo. Creo que vai sendo hora de que asumamos todos e todas que o carácter perpetuo da vivenda protexida ten que ser unha decisión que se adopte de maneira inmediata. E esta é unha decisión que ten que adoptar a administración autonómica e aínda estamos agardando. A realidade é que a creación de vivenda protexida sin ese carácter perpetuo nos leva a un calexón sin saída, porque a metade da vivenda protexida que se construiu no Estado entre 1940 e 2011 a día de hoxe está no mercado privado. Co cal, ou ben empezamos a asumir que a vivenda protexida ten que ser vivenda protexida para sempre, ou senón non estamos resolvendo nada. Hai outras cuestións como o feito de que as administracións locais, como é o Concello de Ferrol, desboten recurrir ás supostas excepcións que obrigan a que os desenvolvementos urbanos conleven unha porcentaxe de vivenda protexida que tamén podemos adoptar.
a día de hoxe o Concello de Ferrol se suscribe a excepción que o Instituto Galego de Vivenda e Solo ten habilitada para que ao redor do 8% das promocións que se poidan desenvolver sexan vivendas protegidas, pero que o marco legal non é o 8%. O marco legal, e que a nivel autonómico non se está cumprindo, é o 40% e o 20%. Por tanto, decisións como estas, que son de ámbito local, podemos adoptalas en este pleno municipal. E todo isto tendo claro que para resolver o problema da vivenda hai que ter recursos económicos e que ou ben se destina cando menos o 2% do PIB a investimento en vivenda ou o problema non se vai a resolver. A media de vivenda protegida na Unión Europea é do 9%. Austria ou Holanda non chegan nin ao 40%. Francia ronda o 20%. E teñen problemas de acceso de vivenda. O Estado español, non chega ao 9% nin por asomo, está no 3%. E aquí rondamos o 1%. É imposible resolver o problema de vivenda se o 1% da vivenda é vivenda protegida. É imposible. E falamos moitas veces aquí de Recimil como un barrio exemplar, e é un barrio exemplar de carácter público, pero desde o punto de vista cuantitativo tampouco supón elevar a porcentaxe de vivenda pública da cidade de Ferrol moito máis aló do 1% que hai de media no conxunto do país. Co cal, creo que temos que empezar a pensar que ou ben desenvolvemos un investimento contundente e continuo en crear vivenda de protección, ou senón vai ser imposible resolver o problema. E a terceira cuestión, e é como facemos ese investimento? E en que o facemos? Porque claro, aquí entramos nunha contradicción, e é si desenvolvemos solos que a día de hoxe están sin urbanizar, tipo solos urbanizables, xeneramos un problema. Xeneramos un problema de xestión de servizos, de mobilidade, e que nos ten traído ata aquí. Por tanto, parece obvio que se nunha cidade como Ferrol e nun país como o noso estamos nun 20% de vivenda baleira, ese investimento se destine de maneira fundamental a habilitar esas vivendas para o acceso da maioría social. Porque o problema desa vivenda baleira é que é unha vivenda inhabitable. E, por tanto, o esforzo terá que ir destinado a facela habitable no conxunto do patrimonio, tanto aquel que está protegido como aquel que non está. E estas decisións teñen que tomarse acompañadas de outras decisións que se tomen no ámbito autonómico e podemos empezar a adoptalas xunto, si se quere ou se considera, a creación dunha empresa municipal de vivenda que pode ser aquela que xestione todas estas cuestións. Bueno, deixo para seguinte unhas cuestións que quería comentar da moción e... Moitas grazas, señor Rivas. Ten a palabra agora a concelleira de Urbanismo, a señora García Olivares. Moitas gracias, señor alcalde. Bueno, o primeiro felicitar a Tito por a súa jubilación. O noso grupo comparte plenamente a preocupación polo acceso a unha vivenda digna e a prezo asumible. Trátase, sen dúbida, dun dos grandes retos que ten Ferrol por diante e unha prioridade para este goberno municipal. Porén, o camiño para resolverlo non pasa necesariamente pola creación dunha nova estrutura administrativa, senón por actuar con eficacia, responsabilidade e coordinación entre administracións. Este goberno xa puxo en marcha medidas concretas e ambiciosas para aumentar o parque público de vivenda en Ferrol.
o proxecto de urbanización do Sánchez Aguilera, que permitirá o desenvolvemento de 325 vivendas públicas xunto coas da Rúa María, tal e como anunciou o Goberno Central no ano 2023 durante a campaña electoral. Agora, esperamos que ese compromiso se cumpra. Ao mesmo tempo, non podemos esquecer o enorme esforzo que están a realizar tamén desde a Xunta de Galicia en Ferrol, con 363 novas vivendas no Bertón, demostrando que a colaboración institucional dá resultados cando hai bondade e xestión real. Desde o Concello seguimos a traballar tamén no barrio de Recimil, onde están en marcha máis de 2,4 millóns de euros en proxectos de recuperación e mellora, actuando tanto no plano urbanístico como social. Ademais, o Concello ten previsto a cesión á Xunta de Galicia de 3 parcelas no Boial para a construción de outras 101 vivendas públicas, continuando así coa aposta decidida por ampliar o parque público de vivenda. Por todo isto, resulta, la verdad, que sorprendente que o Grupo Socialista presenta agora esta moción cando durante os seus 4 anos de goberno a vivenda pública foi prácticamente esquecida. Non se avanzou nin en promocións novas, nin en políticas reais de acceso á vivenda para a mocidade. A creación dunha empresa municipal pode parecer unha solución sobre o papel, pero supondría máis burocracia, máis gasto e menos eficiencia, cando o que Ferrol precisa son resultados, non estruturas. Este goberno prefire destinar os seus recursos dispoñibles en construir, rehabilitar e mellorar vivendas reais, non a crear organismos que duplican funcións xa asumidas pola administración local, autonómica e estatal. A prioridade é executar, non anunciar. Moitas grazas. Muchas gracias, señora García Olivares. Non sei, é de menor a maior, non? Sí, señor Matos, sí, ten razón. Moitas gracias, señor alcalde. Bueno, eu creo que a resposta do goberno evidencia que, bueno, que simplemente que vostede, concelleira, a verdade que falou da política de vivenda que está a facer o goberno local e falou do que ten que facer o Estado, falou do que está previsto que faga a Xunta de Galicia e non falou nada do que vostede mesma ou esta administración pode facer como goberno. Home, eu creo que se vostede fala da Rúa María e fala do desenvolvemento do Sánchez de Aguilera, home, moito vostede nese sentido non tivo que facer. Lembrolle as datas se quere, pero prefiro non facer, porque senón despois falaremos moito do Sánchez de Aguilera como cuestión única. E respecto ao Recimil, eu quero saber que están vostedes a facer con Recimil. É evidente que a política de vivenda ten unhas competencias, as competencias son autonómicas, e me alegro de que a Xunta de Galicia, despois de sistemáticamente non ter desenvolvido vivenda pública en Ferrol en moitos anos desde que está desenvolvido Bertón, agora comprometa 360 vivendas. Pero mire, eu llevo a lembrar os éxitos da política de vivenda da Xunta, 25 inmobles adquiridos en Ferrolvello, 2 edificios rematados, xa son xeneroso, un edificio adxudicado. Por lo tanto, largo mocían. E despois, claro, eu creo que non somente se facer política de vivenda, construir vivenda nova, eu creo que hai que impulsar as políticas de rehabilitación. E alo menos en Recimil eu creo que van lentas, ou mellor dito, moi lentas. E despois os programas de rehabilitación de vivenda, os normais, tamén van lentos ou moi lentos. Non sei se ten vostede previsto facer algunha proposta en relación con eses barrios que, como lle decía, precisan agora mesmo de políticas de rehabilitación intensiva. Poñolle 2 exemplos. O Inferniño, o Pérez de San Xoán, non sei, nas súas estribacións coa Estrada de Castela, sí, señor alcalde, se arremato, ou se ten vostede previsto tomar algunha medida en relación con a adquisición de vivenda ou rehabilitación de vivenda para servicios turísticos, que creo que aquí, neste municipio, parece que tampouco nunca pasa nada.
Pero a verdade é que sorprende, e vostede debe de sabelo, concelleira, que cada vez máis pois se fan promocións de vivendas simplemente para uso turístico. E, polo tanto, eu creo que claro que hai que facer. O que lle plantexo é que teñamos unha ferramenta, recursos e medios para poder intervir o mercado da vivenda, que creo que en Ferrol sempre se fixo e creo que é unha boa dinámica. Mais nada, moitas grazas. Moitas grazas, señor Mato, señor Suárez. Sí, moi breve. Únicamente, pois, dicir que non só importa o exterior das vivendas, tamén importa como se accede a elas. Recimiro creo que leva como 8 ou 9 anos sen ningún censo, regularización ou acceso de novo ás persoas, ás vivendas baleiras, que deben ser moitas as que están desocupadas e que poderían servir de un futuro para a xente moza. Por outra banda, bueno, coincido, o Bertón falouse no seu momento cando se desenvolveu ese polígono, que moitos dos terreos, que a maioría son propiedade da Xunta de Galicia, de que ian construir, creo que eran 1.500 vivendas, alá polo ano 2010, ou, bueno, digo así, unha cifra ao chou, pero hai moitos anos. Durante os gobernos que nos anteriores 8 anos pasaron pola cidade de Ferrol, nunca se propuso pola Xunta ningún tipo de actuación. Eso non é unha cuestión de xestión, é unha cuestión do partidismo do que se fala dende outra bancada. É dicir, se goberna aquí o PP, hai investimento para facer 300 vivendas, se non goberna aquí o PP, pois os que pagan o pato son as persoas que non poden acceder a unha vivenda de promoción pública. E por último, que tamén moitas veces se presume de escoitar a cidadanía, etc., creo que aquí se aprobou unha moción por todos onde se acordou facer un estudo de zonas tensionadas que non se desenvolveu, non se volvimos a ver nada desa cuestión. Pois vemos como efectivamente están a proliferar os pisos de índole turística e ademais incrementándose os prezos por ese fenómeno de xentrificación que se está a producir nos barrios da Madalena e no barrio de Canido e que pues, creo que se estudo a premiar de paso ao goberno a desenvolverlo. Nada máis, grazas. Moitas grazas, señor Suárez. Señor Rivas. Grazas, señor Rei. Ben, eu creo que o que é evidente é que o problema da vivenda deriva dunha falta de política de vivenda, que no fondo non deixa de ser unha maneira de facer política, tanto a nivel galego como a nivel local. A nivel local, porque non existe ningún tipo de iniciativa propia de ámbito local que adoptara ningunha administración se non fose sobre a base de convenios asinados con outras administracións públicas. E a nivel galego, porque se a día de hoxe o tempo de protección que teñen as vivendas protegidas de carácter privado, as vivendas de protección autonómica son 15 anos, pois é evidente que a estrategia pasa por seguir desregularizando e deixando nas mans do mercado privado a xestión da vivenda, que é o problema que nos ten traído hoxe ata aquí, ou que a nivel galego non exista a día de hoxe un plan sectorial de vivenda como se existe en Euskadi ou en Cataluña, e o máis que poidamos aspirar é un pacto pola vivenda que non se sabe moi ben que obxectivos ten, ou máis ben ningún, nin que grau de cumprimento ten. Respecto da moción, gustaríame que, ou cando menos, pediríamos a votación por puntos, fundamentalmente porque nos podemos estar de acordo na necesidade ou na creación dun instrumento como a empresa municipal de vivenda, pero obviamente, e tendo en conta o debate que vamos ter posteriormente, o punto non podemos concordar con el, e despois porque tampouco entendemos moi ben os termos en que se propón, xa que fala da necesidade de coordinar co Ministerio de Defensa e o INVIEZ a xestión do Sánchez Aguilera, cando en maio de 2023 foi o mesmo alcalde desta cidade, o señor Ángel Mato, que é o que está a propoñer esta vivenda, que nos anunciou a compra desas parcelas por parte do
por parte dos EPEs. En calquera caso, este é un debate que teremos con posterioridade e o que si nos gustaría é, cando menos, mostrar o noso voto favorable á creación desa empresa municipal de vivenda. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Rivas. Señora García Olivares. Bueno, o volvo a repetir, este goberno ten en marcha en Recimil máis de 2,4 millóns de euros. Proxectos como NEDA 1 o 4, que está xa en obras, Ares 3-4, reforma interior de 6 vivendas en Recimil, Castilla 8, Castilla 22... Bambú Club, porque non só é rehabilitar viviendas, sino que tamén é habilitar espazos para os veciños do barrio, como é o novo centro social de Bambú Club, reforma do pavimentación do mercado de Recimil, etc. O sea, este goberno pues, tamén ten iniciativas e tamén está a invertir con diñeiro propio. A Xunta de Galicia pues, xa está levantando 2 edificios no Bertón. Anímolle, señor Mato, a realizar unha visita ás obras cando ti queiras. Moitas grazas. Moitas grazas, señora García Olivares. Turno de peche, señor Mato. Moitas grazas, señor alcalde. Non se sinta molesta. Eu xa lle dixen que o noso papel neste pleno é tratar de propoñer cuestións que consideramos importantes para a cidade de Ferrol. Mire, eu non sei se vostedes ou entenden ben o que é facer política de vivenda, é poñer a disposición para xente moza, vivenda a precio tasado ou intervir directamente como administración pública no precio da vivenda da cidade de Ferrol. Eu lle digo, vostede ten competencia para, de algún xeito, regular as vivendas turísticas. Vostede ten competencia para promover políticas de rehabilitación de vivenda baleira. Vostede ten competencia, por exemplo, para acelerar o proceso de reurbanización do Sánchez Aguilera e que dese xeito se poda xerar vivenda nova nese espazo. Vostede ten competencia para bonificar ou non en función de que tipo de vivenda ou como. Vostede ten competencia, en definitiva, de poder urbanizar como administración pública determinados espacios si así se considera oportuno. Polo tanto, eu creo que é totalmente procedente dispor dun instrumento. Creo que, ademais, eso é perfectamente compatible con que haxa un consello asesor ou que xa se faga unha diagnose de como está a vivenda na nosa cidade e que non nos levemos as mans á cabeza como xa nos ten pasado hai tempo cando a xente máis moza se vai a vivir a unha poboación cercana e nos perdemos xa non solamente poboación, sino tamén a xente nova que traballa nesta cidade se ten que marchar a vivir fora. Por lo tanto, creo que hai que poñer os puntos sobre as íes e creo que é importante matizalo. Para rematar, respecto ao que decía o señor Rivas, pois evidentemente podemos votar por puntos, non hai ningún problema. Punto a punto ou agrupamos? Cal separamos? O 2E. Pois ben, votamos primeiro o 2E. Punto 2E, votos a favor. Votos en contra. Abstencións. Ten que haber variedade. Perfectamente. Sí. Impulsar a promoción de vivenda asumible no ámbito do cuartel Sánchez Aguilera en coordinación co Ministerio de Defensa. E o resto de puntos, votos a favor. Votos en contra. Ambos quedan rexeitados. Seguinte punto. Punto 14. Moción do Grupo Municipal de Ferrol en Común en relación ao fomento do emprego na mocidade ferrolá. Ten a palabra para a defensa da moción a señora Purriños Carballeira.
Moitas grazas, señor alcalde. Bueno, vaise moita xente, pero eu quería primeiramente, se me permite, dar as grazas públicamente a todos os compañeiros e compañeiras que no pleno do mes anterior tiveron esas palabras tan bonitas de apoio, cariño, que estaba en reanimación, pero chegáronme despois, e a verdade é que me sentí moi querida e quero agradecelo aquí públicamente, de verdade, moitas grazas. E grazas tamén a Tito, que tamén se foi, pero bueno, non pasa nada, moitas grazas polo seu traballo e labor e, bueno, desexolle moita felicidade, moita música tamén, como dicía Jorge. Bueno, pois xa que falamos de vivenda, pois a verdade é que ven moi ben esta moción que traemos hoxe, falando da mocidade, porque outro dos seus motores que condiciona o seu desenvolvemento pleno na sociedade tamén é o emprego. Un colectivo con esa falta de oportunidades que ben falamos, nesta cidade, un acceso a vivenda tan complexo como ben sabemos e o que se acaba tamén de comentar, é un sector laboral pois en estabilidade, non se fai que teñan que buscar outras saídas, incluso desplazarse a outros lugares, cando a súa idea sería pois quedarse e vivir na súa cidade, que é esta Ferrol cunha calidade de vida digna e un futuro estable en todos os sentidos. Por este motivo traemos esta moción, que a verdade é que creemos que é moi concreta e moi propositiva tamén, co fin de impulsar unha resposta e poder favorecer as diferentes oportunidades que a nivel laboral dá esta cidade de Ferrol para aportar a este colectivo. Concretamente, pois estamos a falar das demandas de persoal cualificado que existen no sector naval público, donde parece que a formación profesional pois non está a dar unha resposta demasiado áxil e insuficiente como así se demanda. Xa hai moito tempo que a industria auxiliar do sector naval e mesmo tamén a dirección local de Navantia demandan pois algo máis inmediato para o sector, polo que dende Ferrol en Común solicitamos que dende esta administración local, a través dos seus plans de emprego locais, pois teña esta consideración as diferentes demandas e facilite este tipo de itinerarios formativos a maiores, evidentemente, dos que xa se están realizando actualmente, que ademais, queremos afirmar que teñen un grado de satisfacción e empregabilidade moi elevado e son un gran recurso laboral. Por elo, para facer máis efectiva a súa implementación e máis funcional, entendemos que se debe desenvolver unha mesa polo emprego, centrada, como ben dicimos na mocidade, e que nela participen todas as administracións, organizacións sindicais, empresariais, co fin de catar eses fondos necesarios para poder desenvolver as diferentes accións formativas coas demandas que saian e se propoñan desa mesa. E tamén, como non pode ser de outra maneira, para garantir a súa posta en práctica, instamos que o Goberno local reserve unha partida no orzamento do ano próximo para este fin. Agardamos o voto favorable para poder facilitar a inclusión laboral da nosa mocidade. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Montero. Grazas, señor alcalde. Nós non temos problema en que o Concello axude o que poida a formar a xóvenes, como se son a maiores tamén. O que pasa é que si queríamos poñer o punto en algunhas cousas, porque se fala sobre todo do sector naval, non? Nos queremos que se Navantia non ten traballadores ou non ten xente formada, o máximo responsable é Navantia e mesas decisións dos gobernos do Estado, non? Hai varias razóns que creemos evidentes, non? Dedicarse basicamente á construción naval militar provoca que Navantia teña momentos de carga de traballo e momentos de moi baixa actividade, onde os traballadores e traballadoras se teñen que buscar a vida noutros sectores ou emigrar a outros lados. Dende o BNG sempre defendimos un complexo integral onde tivese presencia a construción naval civil. Outra cousa, os plans de empresa de Navantia, nos que basicamente se amortizaban postos de traballo e que dende as forzas políticas españolas se venderon á poboación como positivas para o futuro. Tan positivas que mermou a plantilla dende 6.700 traballadores a 1.700 que hai na actualidade. Outra máis, emprego basado na subcontratación, que implica menos estabilidade no traballo e tampouco se vela polo reparto de traballo, senón que se aposta pola prolongación de xornadas. É moi curioso que o Goberno de España, incluso a ministra de Traballo, propoña 35 horas laborais e despois se fagan prolongacións de traballo de 12 e 13 horas, non? Entón, non sei, eso vale para reducir as horas de traballo, pero para facer máis horas extras. Eu creo que a prohibición das horas extras teria que ser o primeiro paso, non? Falta de inversión no hosteleiro e principalmente en reparacións, porque ese sí que é un nicho que hai que competir no mercado, é un nicho onde sí Ferrol ten problemas para competir con outros hosteleiros e non se moderniza hosteleiros, seguramente menos en obra nova porque son
son temas máis de contratos normalmente entre gobernos. Eu creo que unha empresa que factura máis de 1.500 millóns e que desperdicia moitos destes cartos en ter un centro en Madrid, en vez de estar ao lado do mar, como debera de ser, ten bastantes posibilidades, se quere, para formar os traballadores, se esa fose a decisión da empresa. Creo que todos estes motivos que nomeamos son motivos suficientes polos que na Avantia e as decisións políticas hai pouca estabilidade e polo que os traballadores que estaban formados tiveron que emigrar e buscarse a vida noutros lares. Con todo eso non temos tampouco ningún inconvinte en que se o Concello quera aportar o seu grande área, que me parece mínimo que poda aportar, pero se o quera aportar tampouco temos ningún inconvinte e vamos a votar a favor. Moitas grazas, señor Montero. Señor Mato. Bueno, nada, pois moitas grazas, señor alcalde. Eu, a diferencia do que ten relatado agora mesmo, non, o voceiro do Bloque Nacionalista Galego, quero parabenizar a Ferrol en Común por ter presentado esta moción. Eu creo que vai na liña do que se pode facer dende unha administración local para mellorar as condicións de empregabilidade da mocidade e da xente máis nova. Tanto é así que creo que xa se debería de ter feito previamente, e non é algo novo. É dicir, eu creo que este goberno tivo na súa man aproveitar os recursos públicos que se poñían a disposición desta cidade para poder facer xustamente iso. De feito, ata tiña un lugar para poder desenvolver esa formación, e non solamente vinculada aos traballadores de Navantia, non? Para moitos outros sectores que requiren de cualificación e aparte con a posibilidade de obter fondos públicos. Bueno, simplemente lembrarlles deste mismo día, hoxe, pois hai unha empresa privada que tivo a mesma iniciativa, que se vai instalar en Catabois para poder facer isto xustamente con fondos do Instituto de Transición Xusta, algo que era un proxecto que nós tiñamos para desenvolver no ámbito basicamente do naval, para poder cursar eses estudios que requiren de cualificación como manexo de maquinaria, prevención de riscos laborais, algún tipo de formación orientadora, non? Tamén das carreiras profesionais dos rapaces e rapazas que se forman nos ciclos, pero, por exemplo, en outros ámbitos como poden ser as enerxías renovables ou incluso a hostelería. Por eso buscábamos ese espazo de Fimo que cumplía, dende o noso punto de vista, todas as características para poder facer ese tipo de formación. Espazos amplos, unha zona de hostelería importante para poder traballar e poder formarse en sectores e nichos que requiren cada vez máis cualificación. Respecto ao tema do naval, hombre, falar a estas alturas que hai poucos días, pois os representantes sindicais do hosteleiro acaban de firmar, despois de moito traballo e moita pelea, o convenio colectivo, creo que é unha satisfacción para todos e todas, non? Creo que cando se fala de modernización das instalacións, home, creo que concretamente os centros da ría de Ferrol teñen investido máis nestes últimos anos do que se tiña investido nunca en décadas, non? Quero lembrarlle ao voceiro do Bloque Nacionalista Galego que agora mesmo se está a rematar o taller de bloques. Hai un edificio de excelencia do Xemelgo Digital, que en Fene hai un edificio que ten que ver con ese centro de excelencia da eólica mariña. Creo que se ten investido moitísimo neste hosteleiro. E creo que os investimentos todavía teñen que chegar nos vindeiros meses, non? Estou certo de que ese próximo plan industrial que aprobarán ou que plantexarán os traballadores e traballadoras da compañía a propia empresa, seguramente vai ir da man de moitos investimentos máis que son precisos, entre eles, pois algo que temos demandado moito, como é ese dique cuberto. Polo tanto, creo que nós, dende a administración local, como se ten dito, non podemos facer moito, pero isto sí que poderíamos telo feito para mellorar as condicións laborais da nosa mocidade. Antes falábamos de vivenda, creo que é importante que ese incremento
dos salarios vaya acompasado co incremento do prezo da vivenda. Non son políticas excluintes. Creo que reducir esa situación de precariedade na que viven a nosa mocidade debería de ser unha prioridade para todas as administracións públicas e concretamente tamén para esta administración local. Mais nada, moitas grazas. Vamos a votar favorablemente a moción. Moitas grazas, señor Mato. Ten a palabra o tenente alcalde e concelleiro de Emprego. Pois moitas gracias, alcalde. E a verdade é que, efectivamente, non, como decía a señora Purriños, pois estamos en presencia dunha moción moi sinxela, que ten efectivamente pois un título moi chamativo, Fomento do emprego na mocidade ferrolá, pero que logo, se nos paramos e lemos con calma a moción, vemos que hai contradicións, vemos que efectivamente pois non é o mesmo un obradoiro de emprego cun plan integrado de emprego, hai confusión, e por esa confusión pois estánse a faltar a verdade no que se di na moción. E logo tamén, pois, terminando a moción, din que hai que deixar a inercia que se repite ano tras ano, e, sen embargo, ahora na súa intervención a señora Purriños pois daba os parabéns aos plans de emprego que estamos a facer dentro do Concello de Ferrol. Así, desgranando un pouco a moción, por parte de Ferrol en Común, dice que efectivamente non parece que a formación profesional estea a dar unha resposta áxil e insuficiente para satisfacer a crecente demanda de personal cualificado nos diferentes oficios. Eu creo que falar de que a formación profesional pois non está a dar unha resposta áxil e insuficiente para satisfacer a demanda de persoal cualificado significa, polo menos, e dito sexa con todos os respetos, pois que non se coñece ese gran cambio normativo a nivel nacional que se produciu na formación profesional, non? Moi especialmente con a implantación da formación profesional dual. E isto por qué? Porque a formación profesional dual, en primeiro lugar, trátase dunha formación en alternancia que combina a formación no centro educativo coa práctica na empresa, moi importante a esa parte práctica, porque ambos os dous entornos, tanto a escola como a empresa, se unen e coordinan para que o alumnado e futuro traballador adquira coñecementos e experiencia laboral dunha forma coordinada, porque inclúe tamén unha formación remunerada, o que fai que a motivación e as oportunidades para emprender sexan moito maiores, e aínda que leva pouco tempo implantándose, pois xa podemos falar de datos significativos, non? Primeiro dato, que o 70% dos graduados na FP Dual pois atopan traballo no seu sector. Un segundo dato, que o número de contratos indefinidos é maior e, polo tanto, isto favorece empregos máis estables, que se rexistra menor taxa de desemprego, que cada vez hai máis empresas que queren participar nisto. Un quinto dato, que a demanda por parte do alumnado é moi alta, eso se comproba coas listas de espera na maioría de formacións desta modalidade, ou que o acceso ás novas profesións, como a FP Dual, pois que está moi centrada en formacións actualizadas con titulacións novas que atraen moito máis as persoas estudiantes. E se falamos no caso concreto de Ferrol, pois tamén temos unha lista de espera, non? Unha lista de agarda para entrar nas especialidades formativas de FP Dual ofertadas en Ferrol e comarca, que cada vez máis empresas, pymes, así como grandes empresas como Navantia, están apostando por esta formación dual, e que co plan experimental de formación aceleradas que este ano se implantou no CIP de Ferrolterra, pois destacar a grande acollida das dúas novas modalidades, non? Fabricación de tubaxes e construción e carpintaría metálica. Acadouse o 100% das prazas, tamén con lista de espera. Polo tanto, a conclusión que podemos sacar deste primeiro punto que din na súa moción é que a FP Dual, ao contrario, insisto, do que vostedes din, está a dar resposta á necesidade de axustar formación e emprego, así como tamén pois de dar resposta aos continuos cambios de mercado laboral, garantindo unha formación axeitada ás necesidades reais e tamén a formación cualificada. Por outro lado, falan tamén vostedes que no mandato de Ferrol en Común, dada a demanda de industria auxiliar en Navantia, para dar resposta a esas necesidades, logo de algunhas reunións, como ben decían, pois sentaron as bases para traballar no camiño de dar resposta a esta demanda. Pois efectivamente entendo que durante esos 4 anos estiveron traballando para formar esas bases, que nos posteriores 4 anos nos que gobernaba o señor Mato co apoio de vostedes seguiron traballando nesas bases, pero que
Cando comentades que este camiño derivou para que un plan integrado local se centrara en formar expertos en soldadura ou calderería e que obtivo un acordo con Calsamatu, que cedeu o seu equipamento e cualificación e redundou nas portas do Estadio da Malata, que o que vostedes poñen na súa moción, pois aí o que estamos a falar é que iso se fixo cunha subvención dun obradoiro de emprego, que o que se denominaba Ferrol Industria 4.0 e que non foi cun plan integrado de emprego. Polo tanto, non podemos estar de acordo co que expoñen na súa moción, na segunda quenda, pois seguirei argumentando. Moitas gracias e nada máis. Moitas grazas, señora Purriños. Moitas grazas. Bueno, primeiramente, gustaríame, con todo o respeto, dirixirme a Roberto para dicirlle que, bueno, animamos ao Bloque Nacionalista Galego, se quere traer unha moción sobre Navantia, pois mellor, quero dicir. Creo que esta moción é clara, gracias polo apoio, pero sí que o único que pedimos é que hai un sector de Navantia, que hai unha demanda e que será positivo para a nosa xuventude, mocidade nese ámbito. Entonces, bueno, dar as grazas polo apoio, pero creo que temos que dicilo. Por outro lado, sí que é verdad que, bueno, damos os parabéns polos plan de emprego, evidentemente. Hai moitísima xente profesional, nos acudimos a diferentes feiras, vemos como moitas das persoas que utilizan eses plans de emprego saen con traballo, hai unha comunicación moi boa, non vamos a dicir que é mentira, pero eso non quere dicir que non se poida complementar con outras necesidades e demandas que ten a cidade. En ningún momento é unha cuestión de inercia, non? Como se dixo. Sí que é unha inercia porque sempre están os mesmos, sempre temos as mesmas formacións, pero eso non quere dicir que este mal, simplemente que se poden engadir e adaptarse, como ben digo, ás necesidades. Por outro lado, nos o que fixemos foi recoller as palabras do sector naval de Ferrol, xusto o sector naval de Ferrol, que foron os que si dicían que as FP dual estaban moi ben, o valoraban evidentemente, pero a resposta non era axeitada nin áxil nin rápida. É o único que din, non que non teñamos unha FP dual, non sei se igual a moción non está ben explicada, pero iba un pouco por aí. Ao final, se hai listas da garda na FP dual, quere dicir o que estamos comentando, que si realmente hai unha necesidade e hai unha demanda. Existen outros obradoiros formativos vencellados ao sector naval, como pode ser o Forga, que tamén ofrece, e agora mesmo en Narón, e realmente está tamén hai listas da garda. Entón, bueno, creo que temos que entender un pouco a moción, perdón se nos confundimos en plans e obradoiros, pero creo que entendeuse perfectamente. Sí que é verdad que cando se traballou dende Ferrol en Común, pois houve un camiño e ese persoal experto en soldadura caldeirería tivo un resultado satisfactorio. Eso creo que tamén sería importante telo en conta. Grazas. Moitas grazas, señor Montero. Nada, dicerlle a Ferrol en Común que xa dixemos que íbamos a votar a favor e non nos parece mala a súa moción, pero supoño que o Bloque Nacionalista Galego terá dereito a dicir o que pensa sobre o sector naval, porque na moción basicamente se fala do sector naval. Entonces teremos dereito a denunciar o persuicio que se leva feito aos hostaleiros da nosa ría desde os gobernos españois. Despois, o señor Mato, non sei, o que quere tapar é as decisións políticas que leva tomado o PSOE, sempre negativas para os nosos hostaleiros da ría, non? Construción naval civil é unha decisión do goberno, creo eu, porque non hai construción naval civil en Ferrol. Iso é unha decisión política. Que inversións se levan feitos en Carenas? Carenas sí, que traballa nun nicho nun mercado que ten que competir. O outro non traballan tanto no mercado que ten que competir. Carenas sí, e Carenas se intentan desviar para o sur. Aquí non se intenta desviar a carga de traballo para o sur dicindo que aquí non hai instalacións. Entón podemos cerrar os ollos, pero isto é así. Decisións políticas que sempre veñen perxudicando a Ferrol e a comarca, non? Xa non vamos a falar das decisións políticas que ten tomado, por exemplo, o Partido Socialista e o Partido Popular, o que ten que ver coa reconversión e cos vetos á construción naval civil. Todos os recordamos que nos asignaron, non? Foron actores políticos. Entón, tapar os ollos creo que non vale de nada. Nada máis e grazas. Moitas grazas, señor Mato. Bueno, moi brevemente, eu estaría encantado de poder falar de Navantia neste pleno, pero creo que non toca falar de Navantia, porque en todo caso
lamento decirlle ao señor voceiro do Bloque Nacionalista Galego que, home, creo que despois de que teñamos 15 anos de carga de traballo asegurada nos hosteleiros da nosa ría, bueno, eu como xa levo algún ano máis en política que vostede, lle podo dicir que houve momentos tremendamente difíciles neste tempo que eu creo que hai que felicitar aos traballadores e traballadoras de Navantia por ter ese escenario de carga de traballo que se nota e se vai a notar máis aínda na cidade de Ferrol. Pero bueno, indo ao que nos ocupa, non? É dicir, decirlle ao voceiro que, bueno, nosotros temos un centro de emprego, supoño que será por algo, si todo vai maravillosamente ben e a formación de FP Dual fora suficiente, non tería sentido que nós tiveramos un centro de emprego, porque nada ten que ver a formación reglada con formación de cualificación que precisan os traballadores e traballadoras. Eu vou a poñer algún exemplo, non? Para poder operar nunha cesta elevadora ou carretilla elevadora, ou para poder facer obras de construción, por exemplo, se require unha certificación que os traballadores e traballadores que saen formados dos centros de formación profesional non teñen. Tanto é así que lle digo, a empresa privada con fondos de transición xusta públicos tiveron a mesma idea que nós plantexamos no seu momento a Instituto de Transición Xusta. Esta nova é de hoxe, pero nós temos un centro de emprego e por eso lle decía eu, hai moitos sectores máis, as enerxías renovables, a hostelería, donde vostede ben sabe que tamén fai moita falla que haxa persoal cualificado, esa é unha demanda tamén que leva moitos anos en riba da mesa. Por lo tanto, este Concello sí que pode facer algo. Imagínese vostede canto traballo podería desenvolverse en rehabilitación tamén de vivenda, nun Concello como este que ten moita vivenda baleira. Mais nada e moitas grazas. Moitas grazas, tenente alcalde. Pois moitas gracias, alcalde. A verdade é que eu creo que o Concello de Ferrol, dentro das súas competencias, pois está a facer o máximo posible polo emprego na nosa cidade e intentar axudar aos veciños e as nosas veciñas. Así, como viña dicindo, temos feito neste goberno os obradoiros de emprego, que son obradoiros de formación dual, formación máis práctica, como foi o obradoiro do Montón ou como foi este último obradoiro de lavadoiros que clausurábamos fai unhas semanas. Nestes obradoiros pois obrigan a traballar con certificados de profesionalidade asocialos a realizar unha obra ou un servicio de utilidade pública. Por outro lado, pois temos os programas integrados de empleo subvencionados ata un 80% pola Xunta de Galicia e que eu insisto en que non podemos cambiar esa senda e esa inercia, porque os plans integrados de emprego eu lle recordo que estamos a falar deles e a traballar cos colectivos máis desfavorecidos da nosa cidade, non? Os nosos veciños e veciñas que non teñen unha cualificación, que non teñen unha titulación mínima. Estáse a traballar habilidades para o emprego en materia transversal, fundamentalmente para incorporarse ou reincorporarse no mercado laboral. Estamos a traballar, insisto, con estes colectivos máis desfavorecidos que de outra maneira pois quedarían á marxe da formación para o emprego e que veñen a dar resposta á demanda do mercado laboral en sectores moi importantes, non? Como xa lles teño dito en distintas comisións, como son xestión logística de almacén, dependencia de establecementos, técnicas de limpeza, auxiliar de reposición de caixa, comercialización e venda de produtos de peixería, de carnicería, panadería, charcutería, iniciación tamén a informática e competencias, manipulación de alimentos, etc. Polo tanto, insisto, señora Purriños, na forma que ven descrita esta moción non a podemos apoiar e insisto que o Concello, dentro da súa competencia, dentro das súas posibilidades, está a facer o máximo posible para que os veciños e veciñas de Ferrol podan integrarse no mercado laboral. Nada máis e moitas gracias. Moitas grazas, breve turno de peche, señora Purriños. Sí, moitas grazas, nada, moi breve. Bueno, a moción en ningún momento, a verdade é que fala de cambiar os plans. En ningún momento dicimos que hai que modificar os plans, nin cambialos, nin quitar uns, nin poner outros. Creo que non entendemos que ten de malo pois facer esa valoración, facer esa mesa de emprego con mocidade, coa participación das administracións, organizacións sindicais, empresariais, etc., para ver realmente esa demanda e se pode dar unha solución. Nada máis, grazas. Moitas grazas, vostede sempre que di que vai a ser breve, é breve.
Vamos a votar. Votos a favor. En contra. A moción é rexeitada por 13 votos en contra. Seguinte punto. Punto 15. Moción do Grupo Municipal de Ferrol en Común en relación á loita contra a soidade non desexada. Señora Purriños, ven vostede moi recuperada. Ten a palabra. Moitas grazas. Íbame mellor con un voto a favor, pero bueno, gracias igualmente. Pois, bueno, hoxe traemos tamén esta moción para falar dunha verdadeira problemática recoñecida como é a soidade non desexada e o illamento en maiores de 65 anos. Trátase dunha das grandes preocupacións na actualidade, sendo cada vez máis elevado o número de consecuencias dramáticas que conleva esta situación nas persoas que o padecen. Numerosos estudos demostran un impacto negativo na saúde física e emocional, aumentando o risco de depresión, deterioro cognitivo e mesmo mortalidade prematura. Un exemplo é que vemos de maneira habitual como os medios de comunicación recollen novas sobre situacións de vulnerabilidade, exclusión e moitas veces unha tráxica morte en domicilios sen compañía. Como ben sabemos, Ferrol é a cidade máis envellecida de España, según datos do Instituto Nacional de Estadística, e, polo tanto, compre traballar neste sentido para que esta realidade non siga crecendo e poidamos mitigar o dano que está a causar tanto as persoas que o padecen como realmente a sociedade en xeral. Sobre 20.000 son as persoas maiores de 65 anos que hai na nosa cidade, donde hai alrededor de 7.500 fogares donde vive unha persoa e estímase que 5.300 son maiores de 65 anos. Datos que fan pensar na necesidade de ir moito máis aló nas propostas puntuais que se están a realizar por parte deste goberno ou de algunha outra entidade, como os ciclos de cine sénior, diferentes verbenas, accións comunitarias, etc., que sendo necesarias e interesantes non pasan de ser puntuais e de curta duración, sen estar basadas nun programa estudiado e ambicioso que busca solución a este problema estrutural. Esta realidade require propostas innovadoras dende as administracións locais, promovendo redes de apoio comunitario que complementen o labor dos servicios sociais e fomenten a solidaridade veciñal, porque un futuro difícil e moi desalentador nos agarda como sociedade se non poñemos en valor o comunitario en contra do individualismo, se non comezamos a apostar por un entorno para que as persoas que non queiran estar soas non teñan que estalo. Importante conseguir a información e datos, establecer sinerxias con outros servicios locais que poidan tamén detectar estas diferentes sinais e crear actividades para que as persoas teñan contactos, poidan estar en grupo e se sintan en comunidade. Polo tanto, Ferrol en Común instamos a desenvolver un programa específico con persoal propio que preveña, detecte e interveña nas diferentes casos de illamento e soidade non desexada, traballando cara a unha atención temperá e personalizada. Temos exemplos na Bisbarra e tamén en grandes cidades deste tipo de programas, da súa boa acollida e dos resultados positivos que conleva a súa posta en práctica, polo que agardamos o voto favorable para poder traballar de maneira conxunta para a loita contra esta soidade non desexada, así como tamén apostar por unha dotación orzamentaria específica para a súa implementación. Grazas. Moitas gracias, señora Purriño. Polo BNG, ten a palabra a señora López. Moitas grazas. Bueno, a soidade non desexada, tanto nas persoas maiores como moitas veces non tan maiores, é un tema moi importante e cada vez está máis presente na nosa sociedade. E a nosa cidade é un exemplo, onde frecuentemente temos na prensa máis noticias de persoas que morren en soidade e que pasan varios días ou ata semanas onde se dá conta dese falecemento. As causas principais poden ser as perdas afectivas, xubilacións, problemas de saúde e ou de mobilidade, cambios tecnolóxicos, transformacións familiares. Todo isto é un fenómeno estructural, mais non individual. Dende o ámbito sociolóxico enténdese isto como unha construción social que responde á organización da vida colectiva, como o envellecemento demográfico, as mudanzas familiares, a urbanística e o individualismo, a brecha digital, pero a soidade como desigualdade social afecta a todas as persoas maiores por igual. Pero está mediada moitas veces por factores tanto de clase, de xénero como do territorio. As mulleres viven máis anos, son as coidadoras e finalmente quedan soas. As persoas con menos recursos teñen menos acceso a servizos, transporte e redes de apoio.
O rural e o urbano. No rural hai despoboamento, pero nas cidades hai descoñecemento e illamento. A isoidade non desexada obríganos a pensar que o modelo cultural de envellecemento da nosa sociedade actual non dá resposta a este problema, onde unha sociedade productivista na que vivimos tende a visibilizar as persoas maiores. Por iso, compre promover un envellecemento activo e participativo, no que as persoas maiores sexan suxeitos sociais plenos, con voz, experiencia e dereito a seguir contribuindo. No mandato anterior sí que se puido ver este tipo de traballo, dende a chegada de vostedes ao goberno, son actividades puntuais que se realizan están ben, pero falta un obxectivo claro a cadar, sen unha razón ou unha idea que insira a toda a cidadanía ferrolá. É por iso que necesítanse moitos máis servicios de proximidade, acompañamento domiciliario, centros de día, tamén espacios de socialización activa, talleres, programas interxeracionais, innovación social e tecnolóxica, como voluntariado digital, como hai noutros concellos que xa están implementados, e sen esquecer as campañas de sensibilización cidadá, para recuperar o valor do cuidado e da importancia da comunidade. É por todo isto que gostaría de solicitar ao grupo propoñente que incluíra nesta moción estes espacios, estas ideas, porque, aínda que creo que xa apostan por elo, e como se falou na intervención, neste modelo así quedaría como máis específico o que se solicita e que se debería de incluir neste programa. Moitas grazas. Moitas gracias, señora López. Polo Grupo Socialista ten a palabra a señora Martínez Montero. Sí, grazas. Boa noite, compañeros e compañeras de corporación e, bueno, as persoas que nos sigan. Si me gustaría, antes de poñernos en materia, bueno, pois ter unhas palabras de agradecemento persoal a Tito. Grazas polo teu traballo, pola túa adicación e pola túa gran educación e, por suposto, que disfrutes a tope desta nova e longuísima etapa que inicias agora. E xa, bueno, pois xa falando desta moción, bueno, pois nós compartimos con Ferrol en Común tanto o xeto como os puntos de acordo, non, en termos xerais. Bueno, como xa se dixo, máis do 27% da poboación de Ferrol é maior de 65 anos. E de seguir con esta progresión, en 10 anos, esta cifra pasará do 30%. Ademais, pois hai uns días, pois liamos nalgúns medios de comunicación a publicación do INE no que se constataba de novo que Ferrol segue estando nese top 5 das cidades máis embellecidas, e non só iso, senón que a idade media é de 54,4 anos, non? O que nos dá unha idea do futuro que nos agarda as administracións, que se non somos o único, sí que somos o principal garante para un embellecemento saudable. Envellecemento saudable, non? Esas palabras, ese contido que defende a ultranza a Organización Mundial da Saúde a través da súa rede de cidades amigables das que Ferrol forma parte dende o pasado mandato, pero que nestes 2 anos, máis de 2 anos de goberno do Partido Popular, pensamos que se ten deixado nun caixón. Como se di na moción, máis aló de algunha das actividades das que falaron as compañeiras anteriormente, hai actividades ailladas que están ben, por suposto, non se ten desenvolvido ningún programa cunha visión transversal e que atenda as persoas maiores non só dende oído de lecer, que repito, que é destacable, pero senón tamén no dos cuidados, a habitabilidade e mobilidade, a cultura, o deporte, en definitiva, todas as áreas municipais que, como se dixo no seu día, atinxen as persoas maiores. E se as persoas maiores contan cunha maior vulnerabilidade e, por tanto, precisan dunha atención maior, e mesmo tamén as que se atopan nunha situación de maior benestar persoal, social, económico, no caso das persoas maiores que viven en situación de soidade, o esforzo pensamos que debe ser aínda maior.
Pensamos sinceramente que co desenvolvemento e implementación do Plan de Envellecemento Saudable se tería atendido dende todas as perspectivas posibles o que se reclama nesta moción, xa que se trata dun ambicioso plan feito e coordinado por persoas maiores procedentes de todos os ámbitos da poboación e de todas as zonas e barrios da nosa cidade e dirixido ademais tamén para todas as persoas maiores do noso municipio. Tanto as persoas que conviven con parella ou familia como tamén as persoas que viven en soidade por decisión propia ou en situación de soidade non desexada. No noso mandato, mentre se estaba traballando nesta proposta da que falo, tratamos de avanzar nesta atención, adaptando a oferta á situación actual e ofrecendo diferentes programas, sobre todo fundamentados en 3 eixos. O sanitario, mellorando cuantitativamente e cualitativamente o servizo de teleasistencia, que, como saben, pasou a sufragar a Deputación Provincial malia a oposición do Partido Popular, que supuxo un incremento tanto no que se refire aos dispositivos como a mellora dos mesmos. No eixo do acompañamento, con programas realizados dende a propia Oficina Municipal de Voluntariado como o realizado, impulsado en colaboración con entidades como FAMIC, que se puxo poñendo en marcha un programa de chamadas e acompañamiento para voluntariado da man das asociacións de veciños e que, por certo, este programa que tiña por obxecto avanzar para elaborar tamén un censo de persoas maiores que vivían en soidade, tampouco sabemos nada. E, finalmente, o eido social, cultural, deportivo e de lecer con numerosas actividades constantes en diferente eido para maiores de 65 anos, memoria, patrimonio, monólogos, cine, clubes de lectura, actividades en parques saudables e un longo, etc. Por tanto, se arremata pensamos que é hora, como xa o temos pedido en numerosas ocasións, de que o Goberno local asúa as súas responsabilidades e continúe un traballo que quedou avanzado e que centra as súas políticas sociais nos grupos e colectivos que máis o necesitan, como en este caso o de persoas maiores que viven en soidade non desexada. A que se refire esta moción e que, se non o dixe antes, evidentemente, imos dar o noso voto favorable. Nada máis e moitas grazas. Moitas gracias, señora Martínez. Polo Grupo de Goberno ten a palabra a concelleira de Política Social. Moitas gracias, teniente alcalde. Bueno, tamén, como fixeron as miñas compañeiras anteriores, teño o sentimento de querer dicir unhas palabras ao noso compañeiro a Tito, pola súa, como dixo tamén Eva, por a súa educación, que resalta por eso, por a súa amabilidade e tamén por a súa dedicación. Foron moitos anos a teu lado e para min foi todo un privilexio contar contigo en situacións tamén complicadas. Para min sempre me sentín apoiada e para min, por eso, o meu desexo de que esta nova etapa sea unha etapa chea de felicidade acompañada da tua familia. E tamén gustaríame, aunque sone así un pouco, non sei, raro, pois darlle a benvida a Nerea, que non podemos coincidir nas comisións, e o certo é que, penso que a súa personalidade é un exemplo de que podemos estar en bancadas diferentes, pero sentirnos compañeiras. Entón, estou moi contenta persoalmente de que estés aquí hoxe, que podamos debatir, coincidir e seguramente discrepar en moitas cousas. Se me permite, teniente alcalde, vou agora a centrarme, se non... Bueno, o sinto, pero tiña a necesidade de decir isto que é moi persoal, pero non podía empezar a comenzar este debate sin decir isto. Con respecto á moción, é certo que coincidimos, eu penso que todos os grupos na mesma preocupación, porque todos somos conscientes de que temos unha cidade moi envellecida e que existe unha soidade que non é desexada para moitísima xente, como se dixo aquí, ademais maioritariamente mulleres, non? Pero tamén teño que decir, é certo, que se están dando pasos non só a nivel local, que xa explicarei, sino tamén a nivel de comunidade autónoma, non?
a Xunta de Galicia aprobou unha estrategia galega de atención á soidade non desexada e tamén un plan de acción que comenzou a dar os seus primeiros pasos no ano 2023 en agosto, pois precisamente para facer un diseño e coa participación ciudadana elaborar esta estrategia que se aprobou neste ano no mes de maio con un presuposto de 145 millóns para fixarse en 4 eixes fundamentais para precisamente loitar contra esta soidade non desexada, con os eixes de detección, sensibilización, prevención e intervención, que non deixa de ser eixes que se están contemplando tamén nesta moción, pero teño que decir que xa se están facendo. Se están facendo a detención precisamente para a creación dun censo de toda a comunidade galega, tamén apoiado por Servicio de Axuda no Fogar, como tamén se detecta a nivel local a través deste servicio a soidade non desexada, tamén elaborar e traballar na coordinación das traballadoras sociais de atención primaria e dos servicios sociais municipais. Outro segundo é, tamén se fala nesta detención precisamente a colaboración que se fai mención na moción o que é todo o sector comunitario, como son os locais, que poden ser supermercados, cafeterías, panaderías, farmacias, que forman parte desa rede da cidade de servicios de proximidade, a sensibilización con campañas de sensibilización e de concienciación, a prevención tamén con actividades neste caso de relacións interxeneracionais, como tamén se fan a nivel local, acompañamento digital, fomento de apoio máis ás persoas de máis de 65 años con ese carné da Xunta de Galicia e tamén con unhas estrategias de intervención, precisamente tamén de acompañamento e de vivendas compartidas, tendo en conta esa renovación de non residencias, sino vivendas compartidas con programas tamén de voluntariado, con acompañamento e con un canal de apoio multicanal a través da colaboración ca Cruz Vermella. Pido un minuto só. Precisamente, a nivel local me gustaría tamén decir que temos diferentes recursos que estamos traballando coas persoas maiores, con Axuda no Fogar, con 2 centros de día, co programa Xantar na Casa, co comedor senior, con convenio do Sergas que se fixa moito en actividades a nosos maiores, con plenos que se celebraron para escoitar e dar voz a nosos maiores e tamén con encontros interxeneracionais, con voluntariado senior e voluntariado dirixido ás persoas maiores, con actividades gratuitas que aquí se dicen que de maneira puntual, pero que todos os anos estamos levando a cabo ao longo de todos os anos ca colaboración de entidades de ámbito social e tamén veciñal. E tamén, decir que non deixamos nun caxón o que é que Ferrol sea unha cidade amigable das persoas maiores. Estamos totalmente en contacto con Inserso e tamén con as diferentes actividades que se fan con outros concellos e mesmo, para este mes que ven se vai participar no 5º Congreso en Madrid o día 14. Sin máis, me deixo para a seguinte volta. Moitas gracias, concelleira. Polo grupo propoñente da moción ten a palabra a señora Purriños. Moitas grazas, tenente alcalde. Primeiramente, grazas, Rosa, dábache un minuto incluso da miña intervención. Grazas tamén ás compañeiras por apoiar a moción. O que sí me gustaría dicir é que, está moi ben que a nivel local teñamos esas iniciativas que, tamén dixe na miña intervención que son necesarias, e ao final son procedementos e accións válidas e importantes, pero o xantar na casa, por exemplo, non mitiga esa problemática de que falamos nesta moción como a soidade non desexada. De feito, todo o contrario. Chegan, dalle unha comida, a persoa come sola e listo. Entón, nin comparte, nin vive en comunidade, nin fala, nin nada do que esta moción é un pouco contra o que quere loitar. Por outro lado, tamén falamos do comedor senior. Creo que igual voulle deixar a miña compañeira se quere facer despois unha intervención un pouco máis detallada, porque ten moitísimos datos, pero temos un aberto piloto e o resto, claro, entonces levamos 2 anos de mandato, pero sí que está moi ben ter ese piloto, está funcionando, pero necesitamos máis actividades neses comedores, non solo comer.
E por último, eses plenos que eu participei, que a verdade son maravillosos, pero voltamos ao mesmo, é unha acción totalmente puntual, entonces está moi ben que veñan, que escoitemos, pero non poden plantexar ningunha das súas demandas nin necesidades cunha duración máis longa, simplemente puntualmente. Solo pedimos que se faiga un programa específico como ese acompañamento local. Está moi ben que a Xunta de Galicia somos coñecedores de todos os traballos e programas que fai a Xunta, pero bueno, as cifras son as que son, a política local creo que ten que estar a da veciñanza e realmente o máis importante é que isto crece, e Ferrol é a cidade máis envellecida e temos que ter esa visión do futuro porque especificamente a cidade necesita algo máis. Moitas grazas. Moitas grazas, señora López. Moitas grazas. Sobre a campaña de sensibilización que ten creada a Xunta, esa de déixate de excusas, pero ao final realmente necesitamos algo máis. Realmente concienciar a cidadanía non se trata só de un acto publicitario, e ademais esa campaña de sensibilización ou ese recurso da Xunta é para que as persoas chamen por teléfono e indiquen a súa problemática, pois den un pouco pois que se desafoguen, non? Sobre as residencias que falaba vostede, señora Martínez, non sei se se refire a esas residencias que unha foi en Lugo, que foi intervida porque as persoas maiores estaban famélicas, estaban con problemas de deshidratación e desnutrición, porque esas son unha da Xunta. Entón, eu creo que iso vai máis alá. Tamén dicir que o servicio de xantar na casa, cando se aprobara xa no pasado mandato, dende o noso grupo xa dicíamos que iso non iba a solucionar o problema, pode ser puntual, e cada vez estáse como aumentando máis a capacidade do servizo de xantar na casa, que pode estar ben, pero que realmente o que necesitan as persoas maiores é socializar. E iso, con xantar na casa, como xa dixo a compañeira Nerea, a señora Purriños, pois entón quedan moitos flecos aí que, sí, está atendido e ademais que é un xantar que lle levan unha vez a semana e tense que administrar durante toda a semana, pero que o que fai de bo os comedores senior, os comedores sociais, é que teñen interacción entre eles, fan actividades, etc. E iso, con xantar na casa, cada vez se hai máis xente que necesita e que cada vez vai ir menos xente ao comedor senior. Entón, é que dende o Concello non se está facendo unha boa labor para que as persoas do maiores vayan aos comedores senior. E máis que nada porque hai un aberto. Moitas grazas. Moitas grazas, señora López, señora Martínez. Sí, grazas. Únicamente dúas consideracións. A primeira, que, creo que se lle esqueceu a concelleira do Partido Popular que está moi ben o plan da Xunta, pero se lle esqueceu que a pioneira en plans de acción para combater a soidade non desexada é a Deputación de Coruña, e, por certo, iniciado por unha compañeira que teño a miña dereita. Por suposto, a Xunta, é a súa responsabilidade que o faga, pero que a Deputación neste sentido tamén é pioneira tanto no que sería o plan de acción como en estudos, plans e implementación posteriores. Eso en primeiro lugar. En segundo lugar, xa miñas compañeras abundaron un pouco no que se referiu ás accións no eido local. Realmente
non vemos ningunha acción nova con respecto ao anterior mandato, agás efectivamente a apertura dun plan e dun comedor senior. Non me vou a enrollar moito no tema dos comedores, porque poderíamos estar aquí horas, creo, dando a nosa opinión e contando, rememorando e máis diferentes cuestións, pero o certo é que a día de hoxe ese plan piloto provisional vai ser como a nave esa provisional que ao final foron non sei cantos anos, non? Que o provisional ao final é definitivo, pero neste caso para 20 persoas que se le van beneficiando, bueno, pues dun contrato, digamos, irregular durante 2 anos, non? En segundo lugar, fala vostede de que o plan de envellecemento se está desenvolvendo. A verdade é que non sabemos moi ben en que, porque non é únicamente estar en contacto co Inserso ou participar nunha xornada, que está moi ben facelo, de feito, parabéns por formar parte desas mesas, espero, pero sabe vostede que hai un plan, hai uns cronogramas, hai que implementar unha serie de accións, hai uns grupos de traballo que os AIBA non se reuniron nunca, e, por tanto, eu aproveito de novo esta ocasión para esperar e pedir que se retome, porque de verdade que creo que é un plan que pode beneficiar moitísimo a poboación presente e a poboación futura da nosa cidade. Moitas gracias. Moitas grazas, concelleira de Política Social. Gracias, señor alcalde. Me gustaría responder primeiro á señora López. Lamento que sempre se teña unha visión bastante negativa do que se fai, porque sempre se fixa no malo, non? Ou polo menos esa a impresión que me dá, porque xantar na casa non vale para nada, porque que fai a Xunta de Galicia tamén malo, o sea, hai cousas que se están facendo ben, e cando se fan ben hai que reconocerlo, pois se se fixo ben por parte da nosa compañeira a señora Lamas, pois noraboa, non? Pois para todos, porque vai en beneficio da sociedade. Eu considero que estamos facendo cousas a nivel local, ademais, se pode evaluar como actividades puntuais, pero eu considero, de corazón o digo, que non son puntuais porque se están facendo actividades todo o ano dirixidas ás persoas maiores. Estamos con un novo contrato do SAF, que ademais un dos criterios para a súa adxudicación foi ter un SAF tecnolóxico. Ese SAF tecnolóxico está funcionando con un proxecto piloto xa con usuarios precisamente para abordar a soidade non deseada. Se están sentido acompañados tecnolóxicamente as persoas que viven soas. En breve o direi, pero temos outras actividades como son Ferrol Dinamo, Previr e Vivir, actividades culturais, xornadas de cine para todo o ano. É verdade, a verbena do Mantón, pero me gustaría que foran a verbena do Mantón e viran como xente que van a algunhas das actividades grupais de persoas maiores, como son as persoas dos comedores senior, ou actividades turísticas con as guías turísticas e demais. Os tardeos tamén vai a esa verbena porque participan en as diferentes actividades que se fan durante todo o ano. Os tardeos, as viaxes a San Froilán e a San Lucas, os plenos en donde se fan aquí os debates, pero que nos dan uns dosieres que temos en conta para despois elaborar as diferentes actividades. Quero dicir, é verdad que se teñe que mellorar, é verdad, porque é un compromiso, temos unha cidade envellecida, pero tamén considero que estamos traballando e que estamos facendo políticas dirixidas a nosos maiores. Por eso non vamos a votar a favor. Aún así, apoiamos o que se dice na moción porque compartimos a nosa preocupación por os nosos maiores, pero estamos traballando xa desa maneira. Moitas grazas, señora Martínez Beceiro. Turno de peche. Señora... Que mágoa máis grande, porque se estamos de acordo, non entendo o voto non favorable. Realmente, esas actividades de todo o ano que eu creo que dixen 2 veces necesarias, importantes, con varios calificativos, que creo que hai que facelas, non determinan o que estamos hoxe debatindo aquí, esa soidade non desexada, nin todas as actividades a nivel local que vostede recita, que eu tamén colaboro, ben o sabe, e comparto. Realmente, sí que se fan, pero non teñen ningunha planificación, ningunhas fases, ningún obxectivos claros, como é o que nos amosamos nesta moción. E sí,
E si nos basamos, por exemplo, en Ortigueira, en Betanzos, na Coruña, non sei que ir xa a Barcelona, que ten un proxecto impresionante sobre radares, pero cousiñas moi preto da Bisbarra, con concellos moito máis pequeniños que implantan isto, e tamén forman parte da Xunta de Galiza e da Diputación tamén. Entonces, bueno, gustaríame ese voto favorable realmente, e agardo que se non é agora, cara ao futuro, si se valore este tipo de iniciativas, porque creemos que son importantes e necesarias tamén. Grazas. Moitas grazas, procedemos á votación. Perdón, sí, que aceptamos a proposición do Bloque Nacionalista Galego que nos fixo na primeira intervención. Se quere redactalo, María, ou... O digo, así como... Sí, é suficiente vale. con que o diga. Nada, é solamente que... Perdón, a ver, así o... que se desenvolva o programa Ferrol cunha dotación orzamentaria específica para a súa implementación e que integre a creación de máis servicios de proximidade municipais, creación ou adecuación de espacios de socialización activa e a creación dunha campaña de sensibilización cidadá pola soidade non desexada. Moi ben, votamos con esa engádega. Votos a favor, en contra. A moción queda rexeitada por 13 votos en contra. Pasamos ao seguinte punto. Punto 16, moción do Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego relativa á parcela do Sánchez Aguilera. Para a defensa da moción ten a palabra o señor Rivas. Grazas, señor Rei. Ben, eu creo que respecto da situación na que se atopa o Sánchez Aguilera e as últimas novas que se teñen publicado nos últimos tempos ao respecto da súa situación, se evidencia que aquelo que afirmaba o Bloque Nacionalista Galego cando en este pleno municipal o Partido Popular e o Partido Socialista decidiron ratificar un convenio con Defensa e un plan para este espazo central da cidade tiña fundamentalmente unha motivación especulativa, son obvias. Sorprende un pouco que na proposta que se nos fixo con anterioridade por parte do Partido Socialista se nos veña a decir que o Sánchez Aguilera é necesario, ou cando menos hai que establecer unha canle de negociación co Inviet, cando en maio de 2023 se nos dixo que era o SEPES o que se facía cargo de todas estas parcelas e que era unha planificación prevista para os próximos anos. A realidade é que se o propietario das parcelas é o SEPES, parece lógico que a negociación se efectúe co SEPES e non co Inviet. Por tanto, sorpréndenos un pouco ese tipo de propostas, pero máis aló diso, o que se constata é que esa operación era especulativa fundamentalmente por dúas vías. Primeiro, porque sobre a base dese decreto do Goberno do Estado se decidiu mercar non sei cantos espazos no conxunto do Estado, o Ministerio de Defensa, co obxectivo de financiar e supoño que incrementar ese porcentaxe de gasto militar. Por outra parte, o que se estaba a desenvolver era un proxecto anacrónico pensado na época da burbulla inmobiliaria que estaba a promover 460 vivendas e un gran contentor comercial nun espacio central da cidade de Ferrol. Creo que as últimas novas, como decía, evidencian aquilo que afirmábamos naquel momento e que a día de hoxe carece, por tanto, de toda lógica continuar a desenvolver unha alternativa como esta que, no mellor dos casos, o que nos está a propoñer é que ese espazo sexa pasto da especulación. Digo no mellor dos casos porque a outra alternativa é que ali non se faga nada e que ese espazo central da cidade quede convertido no que é un deserto, un mal aparcadoiro continuamente cheo de fochancas e que de vez en cando se lle ocurre ao goberno de turno dedicar miles de euros ao seu asfaltado. Por iso creo que vai sendo hora
de que as decisións que se tomen sobre ese espazo se fagan en función dos intereses da cidade e non de intereses alleos. E penso que é oportuno que sexamos capaces de negociar coa administración estatal a modificación dese proxecto e convertir ese espazo central da cidade nun gran pulmón verde para o Concello de Ferrol que boa falta lle fai, e destinar os recursos que podamos ter ou obter para desenvolver vivenda protexida e agardo que cunha orientación permanente e non exclusivamente durante os 15 anos que a día de hoxe caracterizan a vivenda de protección autonómica, a recuperación e rehabilitación do patrimonio que temos a día de hoxe construído, pero que está nunha situación, como xa falábamos antes, de deterioro cada vez máis avanzado. E por eso penso, ademais, que a modificación dese proxecto de urbanización resultaría seguramente económicamente máis asequible e, ademais, a cidade empezaría a ser o beneficiario dos proxectos de urbanización nunha cidade como Ferrol, que ata agora se pensaron exclusivamente no lucro, fundamentalmente, da administración estatal e das derivadas que esta ten no noso Concello. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Rivas. Señor Suárez. Moitas grazas. Vou ser breve. Bueno, creo que a realidade non é inmutable. Esta idea de hai 20 anos do Sánchez Aguilera non pode ser a mesma que hoxe. Igual que nós non somos os mesmos que hai 20 anos, pois o Aguilera tampouco é o mesmo. No seu momento, que era un proxecto de desenvolvemento urbanístico a base de iniciativa privada, pois a día de hoxe pensamos que non ten sentido. Xa falamos na moción anterior de que Ferrol pois ten unha de cada 4 vivendas baleiras e non parece que teña pois moita, que non sexa moi apropiado para os tempos que vivimos empezar con construcións de nova vivenda como se non houbera un mañá sen reflexionar no que xa temos. E por último, nos xa dende hai moito tempo defendimos a mesma posición, que este pulmón da cidade ou este núcleo que conecta os barrios debe ter no seu futuro deseño unha participación cidadá, que creo que é importante e non lle debemos ter medo, máis alá das asociacións xa constituídas, a saber que opina a cidadanía no seu conxunto do proxecto que se quere desenvolver aí. Por lo tanto, anunciamos o noso voto favorable á moción e xa rematei. Moitas grazas, señor Suárez. Señor Mato. Moitas grazas, señor alcalde. Bueno, eu creo que non podo estar máis en desacordo co que dixo o señor Rivas, pero bueno, por diferentes motivos. Considero evidentemente que é imprescindible que a cidade vaya medrando de un xeito razoable. Como comprenderá, señor Rivas, eu non me vou a desdecir por moitos 15 ou 20 anos que pasaran dun planeamento que tivemos que corrixir no seu momento e que tivemos que facer con moito cuidadiño e respetando, dende logo, todas as cuestións patrimoniais que tiñan que ver con ese espazo. Non me pregunta a min que foi o que pasou dende hai 2 anos e medio, porque non o sei. A verdade é que creo que non o sabe ninguén do meu propio grupo, pero sí que lle digo que efectivamente creo que ese espazo é un espazo axeitado para poder, entre outras cousas, facer cuestións das que se ten falado moito neste pleno. Voulle poñer algún exemplo, non? Unha residencia universitaria digna, pública, para a nosa universidade a que temos falado antes, a cidade da xustiza que solamente nesta cidade non existe en relación co resto de cidades de Galicia, por que non un gran pulmón verde suficientemente grande para que ese desenvolvemento se poda facer de xeito razoable, ou visibilizar ese baluarte que é un dos que mellor está conservado, aínda que non o pareza, dos que temos na nosa cidade, e recuperar un pouco da nosa propia historia, por non falar dos usos que xa ten, non? Non deixe de lembrar vostede que creo que no seu momento apoiou, como apoiamos nós tamén, que o Museo da Sociedade Galega de Historia Natural se ubique nese espazo e que se respete esa ordenación. E creo que antes falábamos de vivenda, xa lle dixen, eu creo que non hai por qué
repetir os erros do pasado, non? No que sí que coincido con vostede que, porque parte teño bastante presente, que efectivamente empezamos a traballar en aparcadoiros, como me lembrou en moitas ocasións o Partido Popular, aparcadoiros subterráneos, como hai noutras cidades, espacios públicos dignos, aproveitar pois todo o potencial que ten ese espazo. Sí que lle quero respostar a unha das preguntas que vostede se fai na súa propia moción, non? O Concello de Defensa e o Ministerio de Defensa pagará as facturas no momento no que se desenvolvan os proxectos de urbanización. Eu o que creo que o Sánchez de Aguilera non sei se está como hai 20 anos, pero dende logo sí que está bastante parecido a como deixou no seu momento o reximento de artillería que ali ocupou ese espacio. Creo que incluso peor, porque no anterior mandato polo menos fixemos o esforzo de retirar unha boa cantidade de vehículos que estaban ali depositados. Descoñezo se a día de hoxe eso sigue en marcha ou non. Descoñezo, a verdade, si se ten previsto iniciar a obra de urbanización do que vai a ser un novo barrio na nosa cidade, por certo, nun entorno como é o barrio de Canido, no que hai algún tempo pois tamén considerábamos que hai moitos problemas tamén para poder alugar vivenda ou incluso que poda recibir a nova poboación, non? Por lo tanto, nos imos a votar en contra desta moción. Creemos que o urbanismo, que é unha das poucas cuestións nas que temos a capacidade de intervir, porque é unha competencia directa nosa e o planeamento hai no que respetar, e dende logo nos vemos no Sánchez de Aguilera unha oportunidade de facer un barrio distinto, novo, en o que convivan os espacios naturais e verdes dos que non dispoñen os barrios colindantes coa habilitación de vivenda, especialmente vivenda taxada para o alugueiro ou a adquisición. Mais nada, moitas grazas. Moitas grazas, señor Mato, concelleira de Urbanismo e Accesibilidade. Moitas grazas, señor alcalde. Bueno, o primeiro decir que por unha vez o señor Mato e esta bancada están de acordo nas súas verbas. Bueno, dicir que o goberno municipal o primeiro que quere aclarar que as afirmacións contidas na moción presentada polo BNG non se corresponden coa realidade. A planificación e xestión destes terreos enmárcanse nun proceso longo e transparente que deriva directamente do convenio urbanístico suscrito entre o INVIEZ e o Concello de Ferrol no ano 2015 e aprobado polo Pleno e sometido a información pública. Creo que tivo tempo en todos estes procesos a facer as estimacións oportunas. Este convenio que foi asinado no ano 2015 establecía as condicións de cesión, aproveitamento, desenvolvemento do ámbito conforme ao Plan Especial de Reforma Interior. Posteriormente, en marzo del 23, ambas administracións, Concello e INVIEZ, asinaron a acta de entrega e ratificación das propiedades afectadas cumprindo esta previsión do convenio. Desde ese momento, o Concello asumiu o seu papel como administración xestora en virtude do sistema de actuación por cooperación que é o previsto polo PEXON neste ámbito. É dicir que o Concello dirixe o proceso de urbanizador, pero os custos os paga INVIEZ. Ao longo dos últimos anos, o Concello impulsou con rigor todos os pasos necesarios para avanzar nesta transformación urbanística estratexia para Ferrol. A Xunta de Goberno Local en xuño do ano 2024 aprobou a licitación para a redacción do proxecto de urbanización que se adxudicou en decembro do 24 á empresa Montoliva. Dentro deste ámbito, máis de 20.000 metros cadrados estarán destinados a zonas verdes. Se prevé a plantación de máis de 350 árbores e máis de 150 especies
arbustivas, reforzando así pois, o carácter ambiental e sostible desta actuación. Conve subliñar, frente ao firmado polo BNG, que a titularidade dos terreos do ámbito de Sánchez Aguilera corresponden ao Ministerio de Defensa, ao INVIEZ. Non se produciu ningunha transmisión de propiedade nin operación de compra-venda posterior á aprobación do convenio. Por tanto, non é certo que as parcelas pasasen a ser propiedade do Estado cun fin distinto ao previsto, ni que se trate dunha operación especulativa. A tramitación e o desenvolvemento do PERI están a realizarse exactamente conforme ao plan aprobado e ao convenio vixente, con todas as garantías legais, técnicas e económicas. O proxecto actual non responde a intereses de carácter especulativo, senón a unha planificación urbanística coherente co modelo de cidade aprobado no seu día. Neste sentido, o PERI contempla un equilibrio entre usos residenciais, dotacionais, zonas verdes e equipamentos, buscando a integración deste gran baleiro urbano no tecido da cidade. Reducir este debate a unha dicotomía entre vivendas libres e pulmón verde é simplificar en exceso unha operación que ten unha importancia estratégica para o futuro urbano de Ferrol. O Concello entende e comparte a necesidade de preservar o valor ambiental e patrimonial de Sánchez Aguilera, pero facelo non significa paralizar nin reverter un plan que foi obxecto do amplo consenso institucional e que ademais atópase plenamente vixente. Bueno, logo sigo. Gracias. Muchas grazas, terá outro turno. Vamos cumplindo os tempos. Señor Rivas. Grazas, señor Rei. Bueno, se están vostedes tan de acordo nas súas propostas, cando menos póñanse de acordo, porque o alcalde da cidade naquel momento, o señor Ángel Mato, afirmaba en maio de 2023 a súa tremenda satisfacción pola adquisición por parte dos EPEs do suelo público que naquel momento era propiedade do INVIEZ. Aclárense ao respecto de quen é o titular destas propiedades, que o Ministerio veu aquí a decirnos que convertiría en vivenda social e a día de hoxe nos está dicindo que será vivenda libre. Esta é a planificación coherente da que fala o Partido Popular, 460 vivendas, un contentor de máis de 20.000 metros cuadrados para unha cidade con 20% das vivendas baleiras e un espazo que leva abandonado décadas. E que no mellor dos casos, como digo, se convertirá nun espazo pasto da especulación. Isto no mellor dos casos. Porque o máis probable é que teñamos aquí un novo Bertón, un espazo que permaneceu abandonado durante décadas e diante do cal os veciños e veciñas estiveron a reclamar de maneira reiterada a limpeza dese espazo polo seu estado de abandono permanente. Que vostedes argumenten a inmutabilidade do planeamento urbanístico dá boa conta de cales son os seus obxectivos, tanto desde o punto de vista político como desde o punto de vista da planificación da cidade, porque se algo ten calquer tipo de ciencia, calquer tipo de experiencia basado no erro, é aprender das decisións que se tomaron mal no pasado. E parece que vostedes ao respecto disto non queren aprender nada. É certo, pasaron 15 ou seguramente 20 anos desde que se tomou a decisión de convertir ese espazo no que agora vostedes consideran un proxecto viable para esta cidade. E neses 20 anos mudaron moitísimas cousas. Sobre todo, unha proposta... Señor Rivas. Remato, señor Rei. Sobre todo unha proposta que se basou en aquela época na cal a burbulla inmobiliaria era o obxectivo primordial e mecanismo de desenvolvemento da economía, tanto da cidade como de moitas outros lugares do país. E que vostedes sigan pensando que o modelo urbanístico para Ferrol de hai 20 anos, cunha poboación que nada ten que ver a día de hoxe, é o mesmo que naquela época, daba a conta de que vostedes non fan ningunha reflexión ao respecto dos erros que teñen cometido no pasado. E, señor Mato,
manteñamos a residencia, manteña a cidade da xustiza, manteña ese espazo verde que a día de hoxe vostede considera suficiente, visibilice o baluarte e promocione a Sociedade Galega de Historia Natural. E non estamos de acordo con todo iso, pero rematemos coa especulación e rematemos con parcelas que a día de hoxe non teñen sentido e que non teñen ningún tipo de beneficio para todos e para todas nós. E rematemos con un proxecto de urbanización que o que está pensado... Está doblando o tempo, Remato, non se preocupe. Rematemos con un proceso que creo que a día de hoxe non ten ningún sentido para a cidade. E en calquera caso, señor Rei, agradeceríalle que esa insistencia por rematar as intervencións sexa, cando menos, un poquito nada máis ecuánime. Moitas grazas. Trato de facelo bastante ecuánime. Ás veces me podo despistar. Señor Suárez. Señor Tomé, eu invito ya que vai arreglando os baches do Aguilera, que este debate vai para bastante longo e cando vexamos unha rúa aberta aí estaremos todos a saber onde. Señor Mato. Bueno, pois nada, eu insistir nos argumentos que xa lle din ao señor Rivas. Primeiro, señor Rivas, eu podería decir dun xeito totalmente tranquilo, mire, eu creo que non me acusaron nunca de especular coa vivenda. Non teño ningún interés, máis ben todo o contrario. O que sí que me preocupa pois é protexer os valores patrimoniais da nosa cidade que se teñen perdido en moitísimos casos, non? E creo que no Sánchez Aguilera temos a posibilidade de facelo millor. Como non vou a estar de acordo hoxe con vostede, concelleira, non fai falla que lle lembre quen era concelleiro de urbanismo no momento no que se aprobou ese planeamento. Supoño que tampouco é cuestión aquí de vir a decir o que se fixo ou non se fixo. Pero se fixo pensando xustamente niso, en facer barrios diferentes, distintos, nos que houbera toda a complexidade posible. Respecto ao que decía do Inviez, señor Rivas, teño que decir que efectivamente pois esa é a proposta que nos lle facíamos, pero vostede falou antes da vivenda e falaba de como se pode facer vivenda, canta vivenda ten que ser de protección oficial ou non. Revise os datos de planeamento que se teñen empregado para redactar o plan especial do Sánchez Aguilera, e se sorprenderá, porque faga quen o faga, que eu creo, insisto, creo que debería de facer os EPEs dentro desa política de vivenda para xente nova, pero iso é algo que hai que xestionar e tramitar dende aquí. Creo que non é nada imposible de facer, creo que se pode facer con vontade política e xerar, pois nese espazo, moita vivenda de alugueiro e moita vivenda de propiedade, pero en todo caso revise canta vivenda hai por ordenación en canto ao que está previsto, non? Creo que non é en absoluto incompatible facer un gran espazo verde nese lugar, está previsto no planeamento. Creo que tamén se podería rematar con ese aparcadoiro do que vostede falaba. De feito, eu decía o do aparcadoiro porque lembrará vostede que para aprobar o propio convenio con Defensa nos aprobamos unha alegación que fixo o grupo de goberno hoxe que tiña que ver, señor Mato. Sí, coa mesma xenerosidade que reclamaba o señor Rivas. Eu creo que non lembre vostede esa emenda que fixo o Partido Popular insistentemente para poder aprobar ese convenio que xustamente falaba pois de facer un aparcadoiro de 300 vehículos nese espazo que permitira, entre outras cousas, eliminar pois ese aparcadoiro temporal que hoxe existe ali. Por lo tanto, insisto, nese espazo cabe un novo barrio. Hai moitas cuestións que hoxe non se van a poder por premura de tempo que teñen que ver con esa situación, entre outras moitas que teñen que ver coa comunicación, coa autopista ou co retranqueo da estación de Renfe, que van implícitas nesa propia ordenación. Mais nada, moitas grazas. Moitas grazas, señor alcalde, pola súa flexibilidade. Moitas grazas, señor Mato, pero aínda así todos temos que intentar seguir os tempos. Son as 11 da noite. Señora concellera de Urbanismo. Moitas grazas. Bueno, simplemente rematar pues dicindo que
que a proposta do BNG de modificar o plan especial supoñería retroceder máis dunha década na xestión urbanística deste ámbito. Pero, bueno, vostede está acostumbrado ao retroceso, ao conto dos tres cerditos que escoitamos en todos os plenos, en Mafesa, Ministerio de Defensa, Autoridade Portuaria, quedou aí e non pasa a páxina. Isto implicaría, lo primeiro, un perxuízo económico, xurídico e social para toda a cidade. Ademais que habría que facer un novo convenio con o Ministerio de Defensa, etcétera, etcétera, etcétera. El ámbito se debe desenvolver conforme al plan e convenios vixentes, garantindo e cumprindo estrictamente a legalidade e o adecuado financiamento por parte do INVIEZ como titular dos terrenos. Lonxe de ser unha operación especulativa, trátase dunha actuación de rexeneración urbana que permitirá transformar un espazo degradado e pechado nun novo barrio integrado con zonas verdes, equipamentos e vivendas e que contribuirá ao crecemento equilibrado e sostible da cidade. Este goberno seguirá traballando para que o desenvolvemento deste PERI avance conforme aos compromisos adquiridos e garantindo sempre o interés xeral da cidade e da súa veciñanza e non a opinión duns poucos. Moitas grazas. Moitas grazas, señora García Olivares. Turno breve de peche, señor Rivas. Grazas, señor Rei. Non sei se nos falamos permanentemente dos tres porquiños, pero que si teño claro é que o lobo está sentado diante de onde ten que tomar as decisións e forma parte do grupo de goberno día de hoxe. Porque, señor Olivares, para ser o novo que vostede, que xa non é tanto, non debería renovar un poquinho os seus principios, porque, sinceramente, se hai alguén retrógrado e anacrónico, vostede dos argumentos que dá. Señor Rei, son vostedes os que abren certos debates. E, señor Mato, mire, eu creo que supoño e quero pensalo que non ten vostede ningún interese particular en este tipo de propostas e non o duvidei nunca, o cal non quere decir que o que vostedes nos están a propoñer para esta cidade sexa unha proposta evidentemente especulativa e diante da cal e da súa intervención nos xorden dúbidas que cando menos deberían vostedes aclarar, porque aquilo que vostedes, tanto o Partido Popular como o Partido Socialista, nos argumentaron como xustificación para esta proposta, que era a adquisición por parte dos EPEs destas parcelas para desenvolver vivenda protexida, según a súa intervención, parece ser que non era certo e que era exclusivamente unha proposta. Por tanto, aínda peor nos pon respecto da situación na que nos atopamos a día de hoxe. E creo que debían facer unha pequena reflexión ao respecto daquele futuro que queren para esta cidade. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Rivas. Votamos. Votos a favor. En contra. Rexeitada por 20 votos en contra. Pasamos ao último punto. Punto 17, moción do Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego relativa á reivindicación da conmemoración do 25 de novembro e a necesidade de incrementar os recursos públicos para facer fronte á violencia machista. Señora López, ten a palabra. Sí, moitas grazas. Pois sí, traemos esta moción para... como reivindicación do 25 de novembro, día para en contra da violencia machista. Bueno, traemos esta moción porque creemos que hai cousas que mellorar no noso país, bastantes. Bueno, no texto desta moción xa queda reflectido cal é o investimento que fai o PP no noso país para loitar contra a lacra da violencia machista, e non o di o BNG. Di o Consello de Contas nun informe onde
onde se di que só se destina a prevención o 3% dos recursos. Ademais de que dá unhas recomendacións e sinala deficiencias que se deberían ter en contra, se é que se quere de verdade loitar contra esta lacra. Neste Concello, no pasado mandato, se non lembro mal, a través dunha moción xusto do Partido Popular, constituíuse a Mesa de Coordinación Interinstitucional da Violencia Machista e solicitaban que se convocaran esas mesas. Dende que vostedes están no goberno, ningunha soa vez se convocou, ou polo menos a mí non se me avisou de asistir. En ningunha comisión se trouxo información deles, solamente a través dunha pregunta feita por esta poñente, indicándose que, bueno, que non eran necesarias tantas convocatorias, mas me poderían dicir cantas en verdade se convocaron? Convocáronse algunha? É aquí onde o PP volve a utilizar a violencia machista como un mero chantaxe á oposición e criticar o que non fan. E cando chegan ao poder, pois da igual, non fai falla mesas. Outra cousa que neste país fai falla é ampliar a rede galega de OSCIM. E dos que hai é necesario aumentar e ampliar persoal para que haxa unha atención 24 horas para as víctimas, así como tamén os centros de crise, que sí, en Ferrol conta cun centro de crise 24 horas, pero tense que garantir o persoal necesario para esa atención presencial, así como tamén unha axuda económica para as víctimas. Pero que se pode pedir a un partido como Partido Popular que despide como un heroe a un imputado por agresión sexual e ocultan esa información ata o último momento? É hora de que poñan foco no importante, que é a prevención entre a xente máis nova, así tamén como poñer as ferramentas máximas para que as mulleres víctimas se síntense mellor. Aquí non valen as tesoiras, non valen a publicidade, só valen os feitos. E por esos feitos os coñecemos. Grazas. Moitas gracias, señora López. Por Ferrol en Común ten a palabra a señora Purriños. Moitas grazas, tenente alcalde. Bueno, pois moi fácil. Sen recursos non hai accións e sen accións non hai solucións. Entendemos o carácter desta moción e compartimos a necesidade de dotación de recursos para poder facer fronte, pois está a lacra social como a violencia de xénero xa coñecida por todas e todos. Un tema transversal e que necesita prevención, difusión e sensibilización dende todas as áreas, como ben acaba de falar a miña compañeira. Fálase de incrementar persoal, de incrementar orzamento e facilitar que o servizo que se presta para as mulleres vítimas de violencia de xénero sexa universal, profesional e de fácil acceso. Por eso, concordamos na necesidade de regular e valorar a Rede Galega de Centros de Información á Muller como se propón, porque non é normal que, por exemplo, unha muller de Cedeira se teña que desplazar ata Ferrol ou Ortigueira para poder ser atendida, cando normalmente a súa situación non é sinxela para realizar este tipo de desplazamentos e, bueno, creo que non fai falla comentar as características que normalmente teñen as vítimas. Por outra banda, esta moción tamén insta a internalizar no sistema público os centros de crise 24 horas para atención ás vítimas de violencia sexual. Porque, bueno, evidentemente non se pode entender que polo motivo que sexa non exista nin persoal suficiente ou que non se poda garantir a atención. Este servizo ten que ser un servizo seguro e sen fisuras, directo e áxil, polo que incluílo no sistema público pode garantir en maior medida a súa prestación. Sen máis, anunciamos o noso voto favorable porque solicitar recursos e orzamento para unha problemática que mata e atenta contra as mulleres polo mero xeito de selo non pode ser cuestionado. É necesario isto e máis. Moitas mulleres sufrindo diferentes tipos de violencia e morrendo. Non se pode mirar cara a outro lado porque é unha violación dos dereitos humanos. Moitas grazas. Moitas gracias, señora Purriños. Polo Grupo Socialista ten a palabra a señora Lamas Villar. Grazas, señor Tenente Alcalde, e moi boa noite xa a todos e a todas. Antes de nada, un agrimoso saúdo e despedida para Tito, aínda que xa non está aí sentado, estaba aí un intre, pero bueno, espero que polo menos quede no diario de sesións xa, polo menos o leira, sei que tenga ben. Bueno, pois nada, xa vamos ao tema. Mon ha caído, e parabéns a Bloque Nacionalista Galego por traer esta moción hoxe aquí, aínda que todos os días do ano do calendario son
importantes para poder pôr en riba da mesa esta enorme problemática que temos na nosa sociedade. Non pensaba facer referencia, pero recordoume María do Mar con algunha referencia ao pasado mandato, que a veces temos que reflexionar un pouco como somos de vehementes, non? Cando estamos en cada unha das situacións. Recuerdo intervencións do Partido Popular bastante vehementes, inquisitivas de cara ao goberno que nese momento estaba na nosa cidade e hacia a miña compañeira Cristina Prados, e que logo xa cando estamos no uso do... Cando nos toca nos gobernar, pois volvémonos un pouco máis todos xa educados, noutras veces vamos desobrados. Bueno, cada un á súa forma, pero é moi importante ser coherente no caso da concelleira, evidentemente sempre moi educada concelleira de muller. Bueno, sobre xa o tema da moción, as cifras que manexamos coincidiremos todos que son totalmente inasumibles. Eu persoalmente quedei profundamente abraiada e afectada cando a concelleira leu os nomes das vítimas e moi especialmente as idades de algunhas. O sea, creo que había unha de 19 e outra de 21 anos, o cal non ten que facer reflexionar sobre que esta é unha lacra que para a nosa desgraza vai en aumento. E como todo é mellorable, e autocrítica e autoevaluación do traballo que facemos é imprescindible para mellorar, nos temos unha responsabilidade, os que estamos aquí, todas as persoas que están en cada unha das administracións. Polo tanto, non se me ocurre ningunha razón para que se poida votar en contra desta moción. Non podería entender un voto que non fora favorable. E, bueno, pois invitar un pouco a reflexión, non sempre a facer seguidismo sobre se os que gobernan son da nosa mesma cor, nunca vamos a votar a favor de calquera cousa que supoña instar a unha administración amiga a mellorar. Eu creo que temos que ser conscientes da nosa obriga de cara aos nosos cidadáns e que estar aquí é unha honra para todos nós, pero tamén nos exixe reflexionar e autoevaluarnos todos os días e sempre ser propositivos de cara a mellora da nosa sociedade, supoña o que supoña e haya que dicirlo a quen haya que dicirlo. Por eso non me cabe duda da sensibilidade, por suposto, e do coñecemento directo que ademais tenga desta problemática a concelleira. Polo tanto, espero que non nos sorprenda ahora cun publi reportaxe a Xunta de Galicia, que moi habitualmente neste pleno, por desgracia, temos a honra de escoitar e que entenda que esta moción é un acicate para mellorar e acabar ao fin con esta lacra. Moitas gracias. Moitas gracias, señora Lamas. Por o grupo do Goberno ten a palabra a concelleira de Igualdade e Muller. Moitas grazas, señor teniente alcalde. Bueno, no primeiro lugar, antes de contestar a moción, gustaríame agradecer a Tito, medio minuto. Quisiera agradecer tu profesionalidad, tu gran trabajo, tu sonrisa, tu saber hacer, tu discreción y bueno, decirte que te echaremos de menos. Y de todas maneras, bueno, no hay mejor forma que marcharse que de la manera que tú te vas, ¿no? Con tantas palabras de cariño y de agradecimiento. O sea que ahora, después de más de 40 años de ejercicio de profesionalidad, pues esperemos que puedas disfrutar con tu familia de todo el tiempo, ¿no? Gracias, Tito. Bueno, e agora... contestando a moción que presenta o BNG, no voy a entrar en temas personales ni nos temas que se deixaron caer aquí. E vou a centrarme de unha maneira obxectiva na moción que presenta o BNG. É certo que a violencia de xénero é unha realidade, eso é innegable, que desgraciadamente a sufren as mulleres todos os días. Hemos visto pois nas víctimas, no? que en este pleno han tenido que nomearse. E por iso o Partido Popular está aí, coas mulleres, coas víctimas, non só con palabras, senón con feitos.
O compromiso na erradicación da violencia de xénero é firme. E por iso hemos sido unha comunidade autónoma pionera con a Lei de Prevención e Tratamento Integral da Violencia de Xénero, o Lei Galega contra a Violencia, como se conoce, aprobada no ano 2007. Transcurriron xa 18 anos. Foi pionera e foi vanguardista, non só en España, sino que a nivel europeo, pois contemplou a visión da violencia de xénero en todas as súas dimensións. Pero tamén contamos con unha lei de igualdade. E tamén contaremos en breve, porque se está elaborando, a futura lei de acoso e violencia digital. Pero o compromiso do Partido Popular coas mulleres va máis alá, porque o ámbito normativo non é suficiente. Por iso, implementase con un orzamento para o ano 2026. Isto non é unha propaganda, isto é realidade. Superaránse os 24 millóns de euros para a loita contra a violencia de xénero, pero esa loita ten que ir reforzada con políticas de igualdade. E por iso se destinarán 28 millóns de euros, un total de unos 53 millóns de euros. Polo tanto, non só mantendremos recursos, servicios e prestacións que xa temos a dispor das víctimas, senón que o reforzaremos e ampliaremos. Porque o noso compromiso é un compromiso firme con elas, é un compromiso incondicional e un compromiso real. As axudas económicas, directas e periódicas se incrementarán, pero tamén as axudas para buscar unha solución habitacional, as axudas para inserción laboral, asistencia psicolóxica e tamén xurídica gratuita. E de recordar que nosa comunidade autónoma xa presta ese servicio gratuito ás víctimas de violencia sexual desde fai anos, cosa que o Goberno Central empezou a facelo hace pouco. Este apoio incondicional do Goberno galego a todas as mulleres que sofren violencia de xénero maniféstase tamén con os centros de crisis 24 horas, unos centros que recientemente se ha inaugurado aquí en Ferrol, uno deles, ¿no? Estos centros ofrecen servicios de atención psicológica, xurídica e social, é dicir, multidisciplinar. Se apoia tamén ás familias e ás víctimas, pero non só eso, sino que se informa persoalmente durante 24 horas os 365 días do ano. Trátase, por tanto, de centros que contan con un protocolo que foi elaborado por a Xunta de Galicia. A prevención e a sensibilización sobre a violencia de xénero é unha prioridade absoluta da Xunta e, de feito, a transversalidade na loita contra a violencia de xénero nos leva a colaborar estreitamente con apego ás víctimas. Nos concellos, por exemplo, contamos coa rede de entidades locales, tamén o traballo conxunto que facemos con as universidades galegas. Tamén hai outros recursos públicos, como poden ser os centros de proximidade, os centros OCIN, que o CIN, ademais de sensibilizar e prestar asesoramento, axudan a detectar moitos casos que pasan inadvertidos. Galicia é unha das comunidades autónomas con máis centros da muller. É importante que se sepa tamén que 200 concellos tienen esta atención integral ás mulleres e que o ano 2025 se destinaron 770.000 euros a entidades locales para mellorar os CIN. Polo tanto, non poden decir que o CIN non presta ese servicio. Tamén o ano 2025 se ha incrementado en un 30,6% a cantidade que incrementa aos centros do CIN con 65 millóns de euros. Polo tanto, hasta aquí, porque xa non teño máis tempo, na segunda ronda, se podera ser, seguiré contando o que a Xunta de Galicia fai por as mulleres, por as víctimas de violencia de xénero, porque o que estou dicindo non me lo estou inventando, isto é unha realidade. Moitas grazas, señora Miramontes. Señora López. Moitas grazas. Bueno, a lei de igualdade que di vostede que foi promovida polo BNG e que acadou o apoio de todo o Parlamento, que está moi ben, pero non foi unha iniciativa propia do Goberno. Sí? Non.
non pasa nada, pero que non é o PP, son os demais que aportamos ideas, e está moi ben. Como vostedes poderían agora, con esta idea, con outras que se dixeron en mocións anteriores, tomalas, pero non queren, por un motivo ou por outro. Pero para iso están as ideas, para iso se fan estas mocións, para aportar. E vostedes teñen a disposición de aceptalas ou non. E esta lei de igualdade está moi ben, aprobouse, pero foi unha lei promovida polo Bloque Nacionalista Galego, así como tamén a idea da campaña dos locais nocturnos contra agresións machistas, tamén foi promovida polo BNG. E está moi ben, para iso facemos, para que se vayan facendo cousas, pero dende o goberno do Partido Popular na Xunta non se fai. Temos que ser os demais que lles aporten as ideas. E ninguén di que non haxa cousas, que haxa os CIMS, ninguén está dicindo en ningún momento, creo que se dixo que non houbera CIMS, senón que, como xa dixen, son insuficientes. E dende o BNG sabemos que hai centros de crise de 24 horas que están infradotados de persoal e que iso impide que en moitos lugares estén abertos ao final ás 24 horas, que é o que se pretende. E como xa dixo a compañeira, a señora Purriños, hai moitas vilas ao redor que teñen problemas e non teñen un cin ao que acudir e teñen que ir kilómetros e kilómetros ata chegar a un. E iso non pode ser. Moitas grazas. Moitas grazas, señora López. Señora Purriños. Moitas grazas, pois con todo o respeto, sí que parece unha propaganda electoral, lo sinto, Elvira, pero sí que o parece, porque sí que é certo que non se entende como podemos dicir que os CINS son os necesarios, porque non chegan e temos resposta diariamente. Solo fai falta acercarse nos que temos na contorna, que temos o noso en Ferrol, máis outro en Ortigueira, e facer un censo das mulleres de onde se teñen que desplazar. Entón, aí xa vemos da cantidade de mulleres que teñen que atender e da cantidade de tempo que tardan en dar unha primeira cita, por exemplo, coa abogada ou coa psicóloga neste caso. Quero dicir que creo que hai que facer unha reflexión porque sí que é necesario esa solicitude de ter máis TIM. Por outra banda, falamos dun compromiso firme da Xunta de Galiza, pero ese compromiso firme, que sinceramente non o quero dubidar, pero non o quero dubidar, necesita recursos, que é o que se está pedindo nesta moción, recursos humanos e materiais, que hai que solicitalos en todas as administracións, en todas, porque son necesarios. O problema sigue, non chegan. Vostede acaba de ler, xa non sei nin cantos nomes porque pasan un pouco como a compañeira, xa nos volvemos tolas de todos os meses ter que escoitar nomes neste pleno. É igual que salir no minuto de silencio. É unha tristura, é unha mágoa, é unha realidade e sen recursos non podemos ter unha solución. Hai 6.200 casos de biogen en Galiza agora mesmo. Activos falo, 21 denuncias diarias de media, é dicir, que estamos xa por non falar das 1.300 e pico mulleres que van dende que hai recontos. Fálase dunha lei de igualdade necesaria, dame igual quen a impulse sinceramente, pero, por exemplo, a nivel local temos un plan de igualdade obsoleto, sen as autorizacións necesarias, non se pode implementar e sen practicidade. Que facemos? Creo que todos os recursos teñen que estar enriba da mesa con esta problemática. Grazas. Moitas grazas, señora Lamas. Moitas grazas, señor alcalde. Non sei se están vostedes, coñecen o mundo influencer, o TikTok, o Instagram e demais. Os máis mozos, seguro que sí. Pero non sei se saben que recentemente agora se aprobou, parece ser, algún tipo de disposición que obriga a estes creadores de contenido que cando están, cando fan unha publicidade, fan un contido que está vinculado, algún contrato publicitario con unha marca, teñen que indicalo expresamente, teñen que poner, creo que teñen que por explícitamente publicidade. Como xa estamos con moita telemática xa neste pleno, pois cada vez que se fala da Xunta de Galicia neste pleno, pois vamos a ter que subtitular a cada un dos concelleiros para que cando aparece no YouTube e pon o nome tamén poña abaixo publicidade. Isto podería ter graza
graza se non estivemos falando de algo tremendamente terrorífico como é a violencia machista. Quería recordarle, señora el Miramontes, que está genial que vostede faga esa maravillosa loa aos logros da Xunta de Galicia. Puntualizarlle tamén que as leis, o marco legislativo autonómico ao que fai referencia, recordarlle que foi aprobado na época do bipartito e que o firmaba un presidente socialista, Emilio Pérez Touriño. Simplemente para tamén que pensen que algo dos demais tamén ao mellor teñen que aprender. E xa para rematar, para os amigos das citas, que sei que nesa bancada son algúns, vou a terminar con unha. Nada corrompe máis, nada corrompe tanto como a falta de autocrítica. Moitas gracias. Moitas grazas, señora Lama. Señora Mira. Gracias, señor alcalde. A verdade é que non comprendo como lles molesta tanto que a Xunta de Galicia, a Xunta de Galicia se preocupe e ocupe desta situación, que invirta, que o investimento da Xunta de Galicia se duplique contra a violencia de xénero. Non podo comprender por que se molestan. O sea, non poden recoñecer unha realidade. Da mesma maneira que tamén lle estou dicindo a señora López, es que, por que se ha sentido ofendida antes, dicindo que se o BNG estivo tamén, si gracias ao BNG, gracias ao impulso, nadie din que non. De feito, este traballo é un traballo que ten que ser transversal. Efectivamente, todos os partidos políticos na violencia de xénero, loitar contra a violencia de xénero debía de ser unha obriga que todos os partidos políticos estiveran de acordo. Tanto se habla de transversalidade e despois chegamos aquí e non é así. Eu non estou publicitando nada da Xunta, estou sendo realista, estou dicindo o que a Xunta de Galicia inviste e o que fai. Me están hablando de que na súa moción dicen que se non fai nada, que se non se ocupa de os CIMS, que se non hai investimento para os TINS e demais. Eso non é certo. Están hablando tamén do centro de crisis 24 horas. Vamos a ver, o centro de crisis 24 horas ten a 7 profesionais traballando. E se non, entérense ben. Eu creo que antes de presentar calquera moción ten que venir informada. E o que fan tamén con respecto á xuventude, a prevención que dende a Xunta de Galicia se está a facer por a xuventude e tamén por a infancia, eso é de reconocer. E se non o saben, deixeme un momento, señor alcalde, que teño que decir o plan... No, pero é que é certo, es que me quedaron cantidad de actuacións. As compañeiras, outro día. Bueno, pues rematou o meu tempo. O único que teño que decir es que como as solicitudes que fan por parte do BNG pois non se axustan á realidade, non podemos votar a favor. Eso é o único que teño que decir. Estos 3 acordos que traen non se axustan á realidade. E por eso... Moitas grazas, señora Miramontes. Breve turno de peche, señora López. Moitas grazas. Non me vou alongar moito neste peche, pero xa dixen que se lles coñece máis polo que non fan que polo que fan. Non nos molesta que a Xunta de Galicia aporte, nos molesta que non aporte o suficiente, que se quede curta. E a realidade é esa, a realidade é que o seu partido apoia e saca como un heroe a persoas que, ao mellor, están encausadas. Non me sentín ofendida, Vostede o que dixo é que a Xunta de Galicia sacara esa lei.
E cando din a Xunta de Galicia queren dicir Partido Popular. E neste caso non foi o Partido Popular, foi o Parlamento de Galiza. Se vostede que deixara así, perfectamente, pero non a Xunta de Galicia. Sí, falta un poquinho máis, o resto, sí? Por iso dixen, e a realidade é que investir, invisten. Volvo a dicilo, pero non o suficiente. Se lles coñece máis polo que non fan que polo que fan. Grazas. La moción queda registrada por 13 votos en contra. Levanta esa sesión.